Hola, boas noites, que tal? Que anda por aí? Hoxe traemos moitas cousas neste directo. Se estuvestes atentos ás nosas redes, sabredes que hoxe volvemos ter tema Eurovisivo. Bueno, voulle dar primeiro paso a Rodrigo e agora falamos. Rodrigo, andas por aí? Ai! Pero, pero tú. Estou lindo ou não? Estás precioso. Então, estás boazinha, Esther? Estou Consegues adivinhar quem boaciña. é que eu sou? Si, dixécheme a semana pasada que ibas de quen? De Madonna? De quen me dixeche? Si. Like a virgin. Like a Bueno, pero virgin. explícalle rapidamente a xente, porque hoxe temos moitas cousas e non quero Sim, não parar de... podemos perder tempo. Mas é assim, porque é Pero na explícalle a novela. xente por que ves así, eso. Olha, tão lindo que eu estou. Ai, já viste os meus olhos? Porque estamos a gravar o carnaval na novela. E, portanto, Ai. cá há o carnaval muito conhecido, que é o Carnaval de Torres, que é de Torres Vedras, ok? E a malta de Torres Vedras costuma-se vestir de matrafona, que é um homem com barba e pelo vestir-se de mulher. Pronto. E então as matrafonas da nossa novela vão ser todas Madonas. Portanto, são as várias fases da Madonna. Eu estou no Like a Virgin, mas há as outras fases todas. Cada um está numa fase diferente e eu estou. Quer dizer, não é com esta roupa que eles a roupa não me deixaram trazer, estavam com medo que eu a sujasse. Mas a peruca trouxe. Ai, bueno, Olha, ben, e quero ben, ben. fazer um agradecimento grande à Tita. A Tita foi a menina que me maquilhou, que me pôs assim bonito. Portanto, um grande beijinho para a Tita, que agradeço muito ter-me posto assim bonito. E tu, estás Pois bem? beixiños para ti, entón. Eu todo ben, eu xe traigoche moitas cousas, así que se che Ui! parece, imos comezando, porque a primeira delas ten algo de presa, entón, pois imos xa. Como saberás, queda unha semana para o Benidorm Fest, para ese É verdade. festival onde se vai escoller o candidato ou candidata, a canción que imos levar a Eurovisión. Onde se vai escolher as tanchugueiras, não é? Exacto. Entón, hoxe, no directo de hoxe, temos un anaquiño a unha tanxugueira. Que pase a tanxugueira. Ala! Hola, Que Olá! tal, ¿qué tal? Aira? Bueno, Bem-vinda! antes de nada, agradecerche que non sei como agradecerche que esteas hoxe aquí, que xa sei, Nada, eu encantada. entendemos perfectamente en que momento estades, así que, de verdade, en media horiña estar fora, e se Non te necesitas irte preocupes, antes, está ben. De non te verdade preocupes. que esta temporada é unha loucura para vos, e nós sabémolo, así que mil grazas. Nada, Xa te están por aquí poñendo cousas bonitas no chat. Bueno, que tal? Como estades a unha semana de ir ao Benidorm Fest? A ver, cóntame. pois estamos moi ansiosas de que chegue o día. Sabedes cando ides a un viaxe moi longo e chegan as últimas 2 horas ou a última hora antes de chegar a casa e é como interminable? Pois así está sendo esta semana para nós. Non dá chegado o día e xa queremos estar ali no escenario probando para mostrarvos a todos o que estamos preparando. E tem ensaiado muito, muito, muito? Sí, obviamente, non podemos ensaiar moitísimo, estamos ensaiando todo o que podemos porque as voces tamén necesitan descansar. Claro, Entón claro. estamos aí intentando calibrar e poñer. Claro, como é a preparación intensiva, por así decirlo, de algo así, pero claro, sin pasarse? Como é a vosa rutina estas semanas? Claro, a ver, nós empezamos a mirar a posta en Estea, pois xa en decembro. E iso é un traballo que só se vai a ver 3 minutos en televisión, pero é un traballo que é un equipo super grande e que está traballando día e noite para que iso sala ben. E logo, a nós, bueno, estamos ensaiando a posta en Estea, ensaiando a canción, agora estas últimas semanas, pois, as dúas cousas en conxunto, pero sí que é verdad que Terra é un tema que vocalmente para nós fai que luza moito as nosas voces, pero é un tema moi potente e moi complicado de cantar a nivel técnico, porque está sempre aí a fuegote, sabes? Entón, necesitamos tamén os nosos días de ou cantar máis baixiño ou máis así mainiño ou descansar a voz, pero cando descansamos a voz non descansamos o corpo, sempre estamos aí a tope, entendes? Entón, yo creo que el sábado vai a ser el día
100 antes de que empece a semana e para relaxarnos e coller pilas e dalo todo ali en Benidorm. Olha, Cando ides pa Laxa? Ui, perdón, Rodrigo. não, eu respondo primeiro à Esther, eu faço depois. Pois, mira, é que eu son das persoas que a min dime, vale, a tal hora, tal día te cojo e te llevo. E eu digo, ok, entón, non teño moita idea de cando marchamos, porque a día de hoxe estamos vivindo por e para el Benidorm Fest, danos igual, a min dame igual marchar hoxe que marchar o domingo que marchar o martes que ven. A min dime, estes son os teus billetes ou a furgo que colleche esta hora, e eu digo, ok, preparo la maleta la noche antes e me voy. Bueno, far ben. Así Olha, tampouco te agobias. isso tem sido tão intenso para vocês. Eu tenho uma pergunta também de artista, que é: quando paras e vais para a cama, sonhas com a música ou não? Depende do momento. Sobre todo, cando eu personalmente, cando estamos facendo un disco ou momentos como este, é como que chego á cama e nestes momentos de tanto traballo eu necesito poñerme un vídeo en YouTube ou un podcast para escoitar outra voz que non sexa a miña. Sí, Buah. entonces agora mesmo estou nese nivel, sabes? Que me escoito falar a mí mesma e digo, no, hai que escoitar falar outra persoa, polo menos. Entonces tiro de un podcast. Claro, é que además estou pensando que, claro, vos compartides todo a nivel profesional e persoal, entón, xa entre vos falades moito fora do que é o traballo, o sea, que estades fartas de vos mesmas. Claro, é que nós levamos dun grupo burbuja pois 3 semanas xa, vivindo na mesma casa e facendo vida solo nós, é dicir, pois mira ti que triste que cando vamos traballar por aí e temos que comer fora, nos separámonos do equipo para seguir facendo grupo burbuja e comer as 3 solas, que outro día fomos a un restaurante e unha señora díxonos, pero non pasa nada, podes comer xuntos que nós, señora, vamos ir ao Benidorm Fest. Entón a señora dixo, tú estás xueiro. E vos cuidado, e nós. Ai, viva, dicíache aí acórdate de levar licor café. Sí, eso... Para quentar. Eso Para hai que aquecer a voz. un licoriño de licor café, hai un chupito pequeniño así, sempre... Claro. Que che ia dicir? Nos últimos días puidemos ver, creo que a única pista que temos de momento do que imos poder ver logo xa a semana que ven, que foi un ensaio voso, que claro, nós sabemos como é o tema grabado, é o que cantastes nese evento que tuvestes en decembro, así, a pelo, pero nunca escoitaramos as vosas voces en directo de terra. Temos por aí que o vídeo, a ver se o podemos ver. Que guai, que pasada. Eu quando vi fiquei nervoso com o power que elas têm, é incrível, porque a música está brilhante. Eu ainda não tinha dito pessoalmente, mas eu ouvi logo quando ela saiu. Parabéns, a música está linda, e quando vi o vídeo do ensaio fiquei, uau, que power que vocês têm, estão ali a 100%, isso é... E de lo Sí, a petar verdade é que nós moitísimo. non lle temos medo ao directo vocal. Obviamente podemos ter un día malo como calquera outra persoa e podenos salir mal, eso, somos humanos, pero sí que é verdade que nós somos 3 persoas que coñecémonos moi ben, cantamos moitísimas veces xuntas, obviamente levamos moitos anos cantando xuntas, e é algo que non nos dá moito medo o cantar en directo. O que nos pone nerviosas e todo é todo o que engloba a posta en estea, pero como estamos tan acostumbradas a cantar xuntas, pois é algo que aí vamos con decisión dicindo, nós podemos e nós sabemos facelo ben. Entón, por esa parte... Claro que sí. Que che iba a dicir? Que neste mes que está sendo como dicías, pa vos, Eurovisión, Benidorm, a tope con iso, pero que non parades, porque estivestes anunciando datas de concertos xa, e ademais colaboracións, que vamos a ver, ainda non acabades unha e xa empezades outra. Eu sei de uma colaboração, e elas bem disseram, quando vieram cá a primeira vez, disseram que gostavam de fazer uma colaboração com essa pessoa. Eu não sei se pode dizer quem é. Podemos?
Sí, porque xa está anunciado. Já está Sí. público. Com o Raiden. Co Raiden. Sí, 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 ale! Sí, a verdade é que a ver, isto xa leva feito dende fai meses, obviamente, non se fan, e aparte este mes que estamos os dous grupos, bueno, o noso grupo e el a tope co Benidorm, pois era Claro. imposible facelo este mes, entonces iso leva xa tempo e tiñamos moitas ganas de como vamos a estar xuntos estes días e vai ser todo tan emotivo, pois dixemos, jo, pois é super guai poder enseñarlle ao mundo e poder disfrutar os dous xuntos. Claro, claro, claro. Pois moi ben pensado, a verdad. Non sei si, claro, non me vas contar nada porque todo é secretismo, pero non sei si nos podes adiantar algo desa colaboración de A ver, é unha colaboración super guai, eu penso que quedou bonitísima, moi potente, eu creo que é diferente, a nosa parte, sobre todo, eu creo que xa mezclar o rap co tradicional é un concepto bastante complicado e que vai soar diferente, entón sí que obviamente sigue a línea de Tanxugueiras, pero é diferente e este tema xa está estrenado, xa o cantamos no Wizzing con Raiden, e eu creo e a xente que tivo o placer de velo en directo, gustoulle, entón eu creo que vai impactar, eso sí, vai impactar porque, non sei, xa me diredes. porque todo o que facedes impacta, basicamente. Sí. No, Xa no, non hai máis. pero este e aparte eu creo que cando estás colaborando cun artista que admiras e que vos caedes ben e que hai química e tal, todo funciona. Entonces eu creo que ese é un deses temas. Bueno, pois nada, nunha semana, un pouquiño máis dunha semana xa os coitaremos, non? 28 era. O 28, sí, e nada, Antes de saber quen vai a Eurovisión. Un día efectivamente. antes. Bueno, non sei se sabes que hoxe vai entrar aquí agora connosco unha persoa, non sei se estás enterada, ou tú vas pa onde te leven, como dixeche todo. Vale, por nada, entón é sorpresa Disseram-lhe para para ti. estar cá às 22, ela E está xa, cá. tú Agora o estás que aquí, Ana, acontece, far olha. ben. Pois resulta que bueno, a última vez que estiverades connosco no directo do Twitch, estuvera xente aquí xa comentando o tema de Eurovisión, xente que sabe bastante de toda a trayectoria de Eurovisión e todo iso. E hoxe traemos outra persoa moi cercana a nós, que tamén Vale, sí que sabe moito, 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 tengo e chivato. está lo vendo. Tengo chivato. No, vale. É que foi un visionario, porque xa fai 2 anos falara de Tanxugueiras Eurovisión. Con todos vós, Piñeiro. Bravo! Hola! Moi boas noites, que tal, como estades? Que placer. Hola Ida, hola Esther, hola Rodrigo, moito boa noite. Olá. Oye, Boa Rodrigo, noite. eu, mira, levo a camiseta de Lisboa. Oh! É um prazer ter-te aqui. Bem-vindo, Igualmente, Pinheiro. igualmente. Bem-vindo. Entón, contanos, porque eu non o sabía, e creo que naide, bueno, que non todo o mundo saberá, que inda que tú, bueno, claro, tú dedicaste a un programa musical e coñeces moita música galega, xa coñeces dende fai bastante tempo as Tanxugueiras, además sabes moito de Eurovisión, pero contalles por que digo eu isto de que fuches un visionario, a ver. Vamos, eu tiño claro, eu sobre todo cando presentaron Midas, ni sequera Figa, Midas, e isto creo que foi en febreiro do ano pasado, tanto na Radio Galega como, bueno, neste caso en Bamboleo, eu e o meu compañeiro Damián Cortés dixemos unha canción así ten que ir a Eurovisión, porque hai precedentes de cancións que combinan o tradicional co máis moderno. E isto témolo en Tanxugueiras. E eu estaba tan convencido, pero eu dicíallo, eu recordo unha vez que coincidimos e yo dixen que quedaron con cara, non sei se o soñei ou foi por teléfono Aida, pero con cara de decir, que estás dicindo, Piñeiro? A Eurovisión. Eu preguntábale, vos sabedes o que é Eurovisión? Dicía, bueno, máis ou menos, viámola, ca familia, con nos... Digo, é que temos que mandar unha canción en galego a Eurovisión. E vos tendes que ir a Eurovisión. Eu creo que foi, quero creer, a primeira vez que Tanxugueiras escoitou esa posibilidade
esa posibilidade, non de decir, bueno, e por que non? Porque, ademais, como elas nunca din que non a nada de entrada, e iso é outro dos seus valores, de decir, oye, vamoslle dar unha pensada. E eu creo que despois deso, eu sempre digo que eu creo que prendimos un misto aquí e despois outros galegos a través da páxina de eurovisionSpain.com prenderon a fogueira, non? Aí foi, eu creo que as convenceron de todo, de que tiñan que estar sí ou sí. Pero eu créame, cando dixen por primeira vez, que logo repetino moitas veces en bamboleo, incluso falando con algún orquesta que ten versión de Figa, con tal, e eu continuamente Tanxugueiras e Eurovisión, pero cando non era ningún proxecto, recórdalo, Aida. Sí, recordo. A ver, a verdade é que nós contigo, Piñeiro, sempre dicimos o mismo, ¿no? A xente que se suma ahora, nós querémola moitísimo pola vida, obviamente, pero temos moi en conta a xente que estivo canda nós e ao noso lado cando estábamos crecendo tamén e cando tocábamos aínda en Seranzo, cando estábamos estrenando Contrapunto, que aí sí que me acordo tamén de ir a falar contigo e de notar todo ese apoio, e a verdade é que esa xente que cree en nós dende o principio levámola no corazón, e a verdade que cando nos falaste da primeira vez de Eurovisión, pois nós, a ver, claro, era unha cousa tan grande que víamolo super lonxe, pero a verdade é que decidimos a apuntarnos porque, unha, por que non? Creo que o galego e a música tradicional necesita ser representada, e outra porque non íbamos a deixar a toda a xente e a todas as persoas que nos apoiaban e que gastaron o seu tempo en darlle a enquisa ou mensaje ou un mensaje privado ou comentarios, tiñamos que darlle a esa oportunidade de vernos aí e dicir, Dios, que orgullo, e creo que foi a mellor decisión que tomamos como Tanxugueiras. O orgullo vai ser noso. Cheguedes onde cheguedes, vos xa sabedes que ganastes, para nós xa ganastes. Nós estamos convencidos que non só vades ganar o Benidorm Fest, sino que vades ganar Eurovisión. Non, de verdad. Home, hai que estar preparados sempre para todo. Pero, claro, pero de entrada xa ganastes o corazón de milleiros e milleiros e milleiros de incondicionais, non só de Galicia, de España, de Europa, porque hai que ver, vos sodes, eu escribí no outro día nos periódicos, nos que escribo na región e en Atlántico, dixe, pasaste xa de ser un fenómeno musical a ser neste momento un fenómeno social, e iso é moi, moi importante, e que o galego este representado en Turín, eso vai ser como cando Salvador Sobral gañou cantando en portugués. É dicir, claro, non hai que cantar en inglés para ganar Eurovisión. Hai que levar unha boa voz, unha boa proposta. Vos tendes unhas excelentes voces, unha excelente proposta, e eu espero que o que conforma o espectáculo de Eurovisión sexa máxico e maravilloso e que realce aínda máis esa terra, bueno, que a mí xa me pon os pelos de punta agora, o sea que imagínate cando vexa, non? Mas olha, Pinheiro, tu estavas a falar em orgulho, é um orgulho também para mim, enquanto português, estar para além da presença da Esther, que já tive algumas vezes, como da Aida, que está a representar as Tanxugueiras, que são um fenómeno mundial neste momento, e de ti, porque para quem está a ver, os galegos todos sabem quem tu és. Se calhar algum português que esteja a ver não sabe, tu és também um dos pais da televisão na Galiza. E tu estavas a falar de um momento bonito, quando pela primeira vez falaste das Tanxugueiras. E então, a Esther preparou esse vídeo. E a Esther vai-nos aqui mostrar o vídeo em que tu falaste das Tanxugueiras nessa primeira vez, que foi em janeiro. Em janeiro do De ano 2020, de 2020, antes da pandemia. Temos un anaquiño de nada. Foi con Contrapunto, foi co disco de Con Contrapunto, manda truco. Pois ímolo ver, ese anaquiño. Eu teño claro, se nos deixaran a Galicia presentarnos ao Festival de Eurovisión con esta canción, 12 points, ganábamos seguro. Que linda, que bonita. Tanxugueiras, gracias, que maravilla, moitísimas gracias. Aí se respiraba amor ya,
Pois, a verdade é que sí, e fíxate como son as cousas que eu esta non a recordaba. Recordaba unha posterior, pero esta concretamente, que foi en contrapunto, non a recordaba e, bueno, acabo de levarme un 2 sopetón, anos, Esther. 2 anos. 2 Porque anos. tú falarasnos de cando saíu Midas, que fai un ano. Midas, Pero efectivamente. isto xa fai outro máis. Sí, Antes sí. do confinamento, todo Tu iso. és Sei um que... visionário. Ó Pinheiro, por acaso não me vês em Hollywood a mim? Não. Oia, Non oia, é vês? que eu levo moitos anos vocês son uns meniños e os meninas, eu xa son un señor adulto que viu ganar a Maciel en Eurovisión, con eso xa digo todo. Eu És um visionário. Muito levo bem. vendo o Festival de Eurovisión toda a vida. Eu recordo, Esther, cando eu empezaba na Radio Galega, no ano 92, eu atopei ou alguén me pasou, non había internet, evidentemente, e alguén me pasou un tocho de papeles onde viñan todas as votacións de todos os países desde sempre, desde o comezo de Eurovisión ata ese ano, non? E eu entón na Radio Galega dedicaba un mes enteiro ao Festival de Eurovisión, menos a semana propia de Eurovisión por respeto á cadena na que eu traballo, evidentemente. Todo o mundo me pode entender, e eu pedinlle incluso ao director de televisión o ano pasado, o señor Ojea, dixenlle, por favor, o día de Eurovisión repite un programa. Perdonámoscho porque... Tamén te digo, si este ano van as tanxugueiras, ese mes xa non... Bueno, ese mes son as tanxugueiras, É que paro o programa para votar, Paramos Pero todo, que Eurovisión que paramos todo. en maio, non? Sí, en maio. Claro, pois que mellor que para celebrar as letras galegas que as tanxugueiras estén en Eurovisión. Aí claro. Aí Até os está. portugueses, olha, eu tenho falado aqui em Portugal como é que vai ser cá, porque nós temos o Festival da Canção, como vocês têm o Benidorm Fest, Sí. quem é que vai, quem é que não vai, os portugueses não querem nem saber. Está tipo, vai ver, não, nós vamos todos votar nas Tanchugueiras. É Tanchugueiras, Portugal está com as Tanchugueiras. A tope. É assim. Mira, Aida, como vas estar só uns minutiños máis connosco, preparamos unhas preguntas en Instagram aos nosos seguidores, a ver, bueno, pois iso, que demos a oportunidade de que che preguntaran o que quixeran, entón nestes últimos minutiños respondémolas rapidiño e xa deixamos para ir descansar porque xa vai dabondo. A ver, ela de quen ves sendo? Tú e as outras tanxugueiras. Pois elas veñen sendo dunha familia de Luou, ali na aldeiña, e que non sei, os pais chámanse María e Manolo, Vale. e eu son de Ajiño. Bueno, son de Ribeira, pero mudeime para Ajiño. Pero miña nai é de Ribeira e meu pai é de Boiro, así que tamén teño aí familia en Boiro. Bueno. Ben, a ver, seguinte pregunta. Quen vos move os marcos? Nós movemos todos os marcos que haxa. Non é que non hai fronteiras, pois para mover os marcos, valemos nós. O que isso quer dizer? Eu não percebi a pergunta. Mover os marcos é unha expresión, bueno, é algo moi típico de aquí, que digamos que tú tes as túas terras está marcado cual é o do veciño. Entón, Sí. tú vas aí movendo aos poucos e entón vas ganándolle aí Ese, un o pouquiño propio de O propio terreo. do minifundismo, você sabe que tamén en Portugal ocorre que no norte hai máis minifundio e no sur hai máis latifundio. Bueno, pois nas terras de minifundio os marcos son o que decide onde comeza cada finca. E entón, Sí, ás sí. veces hai problemas moito serios por o tema de mover os A malta marcos. vai trocando as Claro. pedrinhas. Ai, não, é mais para aqui. Mas eu Ok, acho que ok. as tanxugueiras non lle move os marcos ninguén neste momento. Non, nós somos os que movemos os marcos. Vamos Vale. abrindo para Galicia. E no caso do Benidorm Fest, quen vos pode mover os marcos? Falando de... Inda que non che gusta... Bueno, non vos gusta falar de competencia, pero bueno. Eu creo que... A ver, hai favoritas, non? Rigoberta, por exemplo, é unha das grandes favoritas tamén. Pero eu creo que eso hai que velo no directo. E ver o directo, a posta en estea e o conxunto de todo. Entón, aí poderase saber. Ahora, creo que pode gañar calquera, a verdad. Entón,
Non sei, Xa. creo que o día importante son os directos e aí é cando hai que dalo todo. Vale, pois xa veremos, a ver se movedes vosos marcos ou vos moven. Imos ca seguinte. Queredes vir cantar na miña boda? Non sei se facedes Mas quem? Na tua, actuación. Esther? Ah, Na non, tua? non, isto é dun seguidor, non sei quen é. Ai, espera, que a Esther vai casar. Está a dizer Não! em direto que vai Não. casar. Notícia! Non. Nah, isto metímola de coña, non sei Pois, se nos invitan á facedes festa de actuacións despois, así. podemos Ah, falalo. bueno. Ah, vale. Mas E tem sempre é de con ter o negociación, licor de entón. café, não é? Sem licor de café não vais. Pois Efectivamente. digoche unha cousa, Aida, nun futuro, cando me case, pois sí que me gustaría que viñerades. Fora Pero eu coñas. espero ir invitada tamén. Vale, pero logo botadeslle aí unha. Home, claro. Vale. Veña, seguinte pregunta. Como se lles ocorreu a letra da canción Terra? Como xurdiu Pois, todo? nós sabíamos que nas bases poñía que a canción non podía, o sea, que a letra tiña que ser composta 100% polo artista. Obviamente, nós facemos música de raíz e, aínda que a letra é nosa, tivemos que beber da música tradicional e da forma de compoñer que tiña as mulleres de antes. Entón, a través desa métrica e das estrofas de 4 versos e das rimas, pois sabíamos que a letra tiña que ser que falara da unidade das culturas, dos povos, unha letra super empoderada e de decir, aquí estamos os galegos, as galegas, ca nosa lingua, ca nosa cultura, que valen todas as culturas do mundo, canto máis sepas e canto máis coñezas, eso nutre e que aquí estamos nós e vimos para quedar. Sí, señor. Sí, Sí, señora. señor. Seguinte pregunta. Como estades a xestionar emocionalmente toda esta parafernalia eurovisiva a nivel saúde mental? Pois, bueno, é un tema que nós non temos prexuizos nin nos dá medo comentar. Obviamente, a repercusión está sendo super grande, entonces, a nivel persoal, eso, pois, obviamente, tócache. Nós somos persoas que vamos ao psicólogo para xestionar as nosas emocións. Eu ahora mesmo non estou indo, pero fun e volverei a ir. É sano, e sobre todo porque son profesionais do seu e saben axudarte a xestionar certas cousas, e eu creo que isto é tan grande que hai que xestionalo pouco a pouco, pero sobre todo nós estamos traballando moitísimo, estamos super centradas e o que queremos é ser tan xugueiras sempre, os pés témonos moi no chan, ao final hai que saber que a xente que o que che dá de comer é a xente que che sigue, que escoita a túa música, que compra as entradas para os teus concertos, e esa xente que tens que cuidar e non esquecerse de todas as persoas que están contigo aí día a día remando porque o teu proxecto tamén chegue a onde ti queiras. Que importante, Esther, o que acaba de dicir para moitísimas rapazas e rapaces que, bueno, podes pasar por unha situación ás veces dun éxito súbito ou ás veces que entras nun pozo e de buscar axuda. Eso é Pero iso pa importantísimo. calquera, teñas a idade que teñas. Porque o fixemos todos. A inmensa maioría pasamos por a consulta dun psicólogo nun momento determinado da vida que nos botou unha man E creo que todos deberíamos pasar. Porque esteas no punto que esteas, creo que é algo que é algo normal. E o bo é saber que o necesitas e acudir. Pois sí, Sim, pois acaba claro que sí. acaba por ser um médico como todos os outros. Nós, quando temos dores de cabeça ou dores de barriga, vamos ao médico porque não sabemos o que é. A cabeça é exatamente a mesma coisa. Mas há um estigma grande do quem vai a um psicólogo ou um psiquiatra é só pessoas que têm problemas. Não, No, Sí, e sobre todo porque todos hai nós cousas, deveríamos ser seguidos. como ti non sabes operarte a ti mismo, Exato, Claro. hai exato. cousas que non sabes xestionarte ti sin axuda dun profesional. Entón, eles que son os Óbvio. que saben, pois hai que facerlles caso. Pois Óbvio. claro que sí. Sí, Claro que señora. sí. Sí, señor. Imos ca seguinte. Que saiban que son a ilusión das raparigas que empezan a tocar. Isto non é unha pregunta, isto é... Bueno, isto é moita presión e moita responsabilidade. Nós sabemos que temos un altavoz e que a día de hoxe témolo aínda máis grande, que nos escoita máis xente, entón para nós é super importante dar valores que defendan todos os dereitos humanos, que sexan inclusivos, que sexan feministas e creemos que temos unha responsabilidade moi grande e que cada día que nos coñece máis xente e sobre todo nenas e nenos pequenos,
que eu tive a sorte de criarme con música, porque ao final a música é cultura e é co que te crías e que se che vai calando e o que escoites é o que vas a ter ti e co que vas a crecer. Entón, sabemos que hai moitos nenos e nenas que se crecen rodeados de galego e de música en galego e da súa cultura, saberán valorar moitísimo mellor. Entón, nós queremos facelo todo o mellor que poidamos, obviamente sendo nós mismas, pero dando eso, valores que sexan, o que dixen antes, inclusivos, feministas, e que non hai fronteiras, e dende aquí decirlle a todas as nenas e nenos que con traballo, obviamente, hai que ter talento, pero por moito talento que teñas, hai que traballalo todo, e que se algún día non consiguen a súa meta, ninguén a consigue dun só pau, sabes? É dicirlle, hai que darlle a moitas pedras, hai que picar moito, e hai veces que non o consigues, e iso non quere dicir que non o vais a conseguir nun futuro. Entonces, dende aquí, sobre todo para aquelas nenas pandereteiras, que xa vedes que ca pandereta podedes chegar a onde que irades. Pois sí, estou de acordo contigo no de que é unha responsabilidade, pero, por favor, non teñas esa presión porque o estades facendo de maravilla. Eu creo que a mensaxe está chegando e que non ten que ser eso unha presión para vós. Eu creo que eso xa está máis que conseguido. Non sei se hai máis preguntas. Imos ver. Aí está. Se fosen a Eurovisión, mudarían a escenografía que presentarán no Benidorm Fest? A ver, eu creo Esta pergunta é difícil. É boa. que a escenografía vai a deixar a moita xente impactada, pero vai ser moi especial. Nós fixémolo porque xa que a canción é de orgullo e que todo o pobo se sinta orgulloso, eu creo que a posta en escena iso se vai a multiplicar, porque quixemos que fora épica por unha parte, pero por outra parte super sentida e darlle protagonismo a, bueno, xa o veredes, a algo que necesita ter o protagonismo. Entón, xa me contaredes cando vexades. Entón, se vamos a Eurovisión, eu creo que a raíz deso, o concepto quedará, pero obviamente habrá que todo se pode mellorar nesta vida e habrá que darlle unha volta, pois un pouco máis, con máis traballo e tal, pero eu creo que a raíz ten que ser esa, que vamos a mostrar no Benidorm. Vale. A ver, que hai outra máis. Pensan compoñer algo con outros grupos que tocan en euskera, catalán, portugués? Seguro. Xa que estades cas colaboracións, Seguro. Em português é obrigatório depois Claro. destes. en portugués Eu- co Rodrigo. Eu comigo creo que que eu non debe tanto. haber neste momento unha fila de grandes artistas desexando facer duetos cas tanxugueiras. Vamos, eso seguro. Nosotros somos el grupo de las colaboraciones. Encántanos colaborar porque aprendes moitísimo dos outros artistas tamén e estamos obviamente abertas en, pois mira, nós xa cantamos con un grupo que canta en euskera, tamén cantamos con unhas chicas que cantan en catalá e faltanos o portugués. Pois aí o Rodrigo ten que mover aí Entón, moi Eu- ficha. Eu vou Unha boa arranjar colaboración. um bom grupo para cantar em português convosco. Pois sí. Vai ver a ser um última. orgulho. Claro, como todo o que fan. Vai haber videoclip de Terra? A día de hoxe estamos super metidas co Benidorm Fest, pero a nós gustaríanos que houbera, obviamente. Ahora mismo non o vai haber, porque xa vos lo digo, que estamos moi metidas Claro. no Benidorm Fest e aínda por riba vai salir a canción con Raiden, Claro. pero nós encantaríanos que houbera un videoclip, sí, obviamente. Bueno, pois nada, aí quedaron as preguntas da xente de Instagram. Voute despedir xa, Aida, porque eso, tiñamos media horiña e entendo que xa pa nós que viñeras hoxe aquí xa é, de verdade, non teño como agradecercho porque sei que estades a tope, así que nada. Nada, Antes un de- placer. Unha última cousa antes de que te vayas. Digo, igual che dá igual o que che vou contar, pero bueno, contecho. Que saibas, que saibades, as tres tanxugueiras, que a semana que ven, como a vosa semifinal coincide con o noso directo de Twitch, nós evidentemente non vamos poder poñer a imaxe, pero imos estar o Jutrico e eu apoiándovos desde guai. Twitch e reaccionando en directo, tanto a actuación como as votacións, como a todo. E se pasades a final, vou a Benidorm. Aí estamos. Pois aí te esperamos, porque nós estamos facendo todo para pasar a final, así que... Bueno, pois nada, eu aí o deixo, tedes unha presión engadida, porque claro, se non pasades non vou, eu quero ir, así que... Pero mira, se non pasamos,
nos imos quedar por ali de festa igual, así que veste Claro. celebramos que Não. estivemos A aí. diferença é, se passarem, vai a Esther à final. Se não passarem, vou eu para a festa. Ei, que pasou? Desapareceu. Olha, perdemos o Pinheiro. Ai, bueno, nada, pasaría algo que a conexión, non pasa nada, agora o Ele recuperamos. já volta. Mas pronto, se Eh, não passarem, vou eu à festa. A Esther não pode vir, ou só eu. Sí, home. Podes vir os dous. É, Sí. eu vou buscar a Esther. Eu ligo-lhe a dizer que tem uma furgoneta à espera dela. E ela é como tu e vai. Ela vai Eu vou Esther, para onde me leven, claro, non hai problema. Bueno, a ver, eu falando en serio, oxalá non me leve ningún chasco, pero eu creo... Eu xa na final non sei o que vai pasar. Eu estou a tope con Bosco, pero claro, non sei o que A ver. o que vai pasar. Pero da semifinal tedes que pasar. Non sei, Segurísimo. nunca se sabe, É que, mira, Se non pasades, vou ali a queimar todo. claro, é que eu teño visto e galas de Operación Triunfo e joder, vexo estas cousas, sabes? E as favoritas, obviamente, pois, se o faz ben, tes máis cartas para pasar, pero non se sabe, pode pasar de todo. Nós vamos a dalo todo para que así sexa e poder pasar a final. Pero hai un xurado que tamén terá que decir que pensa. Xa, bueno, son moitos factores, pero tedes moitas papeletas para que polo menos eso, chegar a... E que pasou? Voltou o Pinheiro. Onde é que Aparece foste? unha eu da informática son un desastre e apareceme de vez en cuando Adobe non sei que non sei cuánto, total que se me vai o rollo, disculpademe, non Nada, pude escoitar nada. os últimos estaba despedindo ou que? No. Sí, nada, comentando iso de que van chegar a final segurísimo, logo a ver o que pasa, no, pero... con eso xa contamos. Hoxe eu gravaba os programas da Radio Galega da fin de semana e o meu compañeiro Damián Cortés, que escoita moito outra emisora de radio, concretamente unha da Compañía de Radio e Televisión Española de Radio 3, e decían que estaban apoiando demasiado a Rigoberta Bandini. Tamén está aí Telecinco, co rollo ese de non sei que. Eu non sei que opinan as tanxugueiras deste apoio subliminal ou non tan subliminal de, bueno, que os políticos se mollen a mí xa me parece fantástico, que haxa ministras que se posicionen, por exemplo, con tanxugueiras, pareceme increíble, pero creo que os medios de comunicación, sobre todo os da propia casa, os da Televisión Española, teñen que cuidar un pouco eso, non sei como ve a nosa querida Aida. Pois mira, nós a verdad é que como os medios de comunicación galego están tan a tope como nós estamos super agradecidas e encantadas, é verdad, porque meu pai xa me di, É que vai votar hasta o apóstol, de verdad. Meu pai xa me dixo outro día, mira, estou empezando a coller un pouco de asco, porque que non podes salirme na tele, na radio, en tal, e eu, lo siento, papá. Porque os pais e as nais son sempre todos un pouco pais e nais da pantoja, permíteme a expresión, é dicir, por moito que queiran disimulalo, o orgullo que poden ter neste momento as vosas familias, querida miña, é tan grande, Sí, claro. que tendes yo que permitir, hai que permitirlo, porque son Sí. inmensamente felices, claro. Meus pais e os delas marchan para Benidorm a semana que ven. E xa nos dixeron, Normal. teñamos entradas para ver o festival ou non as teñamos, nos vamos estar aí apoiando, xa Normal. levan bandeiras, levan pancartas, de todo. E claro, para nós iso é unha festa, aparte, despois de estar tanto tempo sin ver a nosa familia, porque estamos intentando zafar do bicho Sí. e encerrarnos e, claro, non vamos a comer nin cos nosos pais nin nada, entonces esa semana vai ser super emotiva porque levamos como mes e medio sin exagerar, sin ver aos nosos pais, entón... Por certo, estou lendo por aí, estás de cumpleanos, sí, querida. Sí, non te quixen interrumpir, pero sí, anos, acabo de enterarme tamén. Parabéns, Moitas felicidades. parabéns, Felicidades. Gracias. Opa! 25 anos, Faz Que anos e linda. está aqui connosco. Opa, que bonito. Parabéns. Olha, tenho aqui uma amiga também para dar os parabéns. Parabéns. Muitos parabéns, Aida. Muitos Gracias. parabéns. E obrigado por estares connosco hoje. Encantadísima. Eso, Muito moitísimas obrigado. grazas por Mesmo, sacar un mesmo. oco dentro de toda esta loucura que estades vivindo e ademais no día do teu cumple, que jolín, que non Qué sabía que maravilla. estabas de aniversario. Non Eu que moi tamén non. emocionante, a verdad, Si vos lo digo, porque total, Xa o celebras pa semana, tranquila. efectivamente, eu estou aí xa con vistas a... Aida, eu estes días, como vistas, non vos quixe molestar para nada, pero como vallades a Eurovisión, vallades que eu sei que va a decir,
cita ca Radio Galega é obrigatoria, Home, claro, e se non tamén, ou que? E se non tamén, hombre, eso xa seguro. Bueno, Home. pois moitísimas gracias a todos. Bueno, Aida, Moito obrigado, moitísima Aida. sorte, moito ánimo pa este sprint final que queda ata o día da semifinal. Nada, que todos queremos que pasedes. Para nós xa sabes que xa gañastes, pero bueno, oxalá vos vexamos na final e vos vexamos en Eurovisión. Portugal está País convosco. está moi orgulloso de vos neste momento, queridas. Moi orgulloso. E Nos- Portugal nós tamén, agradecidísimas estamos a todos toda a convosco. xente e de verdad é unha emoción enorme para nós e vamos a recompensárvolo tanto no Benidorm Fest como na xira que se vai a vir este ano que aí vamos a devolvervos todo o amor que nos está dando toda a xente. Pois que ganas de todo iso. Bueno, Aida, un beixo para as tres, xa saúdas da nosa parte, de verdade, moitísima sorte. Oxalá vaya todo genial. Vamos por Olha, ele, vamos, beijo grande. vamos, Como se Tanchueira, diz- vamos. Como se diz em Portugal, muita merda. Aquí tamén se diz. Aquí tamén se Também diz. se diz? Moita Ah, merda. ok. Então, olha, Gracias. agora- Chao, Aida, chao. Wow, que maravilla. Ai, que linda. Que Joder. maravilha. Olha, eu Joder. não queria estar a tirar tempo à Aida porque elas estão muito cansadas Sí, e sí, têm sí. muita coisa e deve ser aquilo que elas estão a viver agora é um auge e não lhes queria estar a tirar tempo para ter uma conversa que podemos ter os três e acho que o Pinheiro até é uma pessoa incrível para nos ajudar nesta conversa, que é dentro do feminismo, elas conseguem defender a ideia e conseguem defender a igualdade e a força da mulher sem ser aquele extremo que se vê muitas vezes hoje em dia, que é o homem e a mulher são iguais, têm os mesmos direitos, mas o homem e a mulher sempre foram, são iguais e não são. E às vezes baralham-se as coisas, que é ao feminismo e ao femininismo, que é quando a mulher tem de ser totalmente independente e o homem não presta para nada. E elas defendem muito bem a questão do feminismo, que é a mulher é 100% independente, tem os mesmos direitos e os mesmos deveres do homem, mas são seres diferentes. E portanto têm de coexistir no mundo, seja de que forma for, mas coexistem no mundo e estamos juntos num Ben é caminho. certo, este é un tema moi peliagudo, pero ben é certo que sexa o tema das mulleres, como o tema das persoas LGTBI, como de calquer outro colectivo importante, eu creo que ainda hai loitas que hai que levar adiante porque conseguironse moitas cousas, pero quedan tantas por conseguir, tantas, que a min pareceme moi ben ese empoderamento, ese día a día que é unha loita das mulleres, pero é unha loita tamén dos que fomos toda a vida feministas, é dicir, porque eu é así, desde que teño uso de razón, quizá por a carreira que estudiei en que eran maioría mulleres, eu recordo, Esther, que en pedagogía en Ourense, por exemplo, como eran maioría mulleres, a maioría das profesoras dirixíanse en feminino. Decía, a ver, nenas, que comezamos. E a ninguén nos parecía que a nosa masculinidade quedase en entredito. Entón, eu mameino moi pronto. Toda esta corrente, cos 18 anos, empezaba a democracia en España, un ano despois do golpe de Estado en Portugal, da revolución dos Carabeis, non? E entón, eso mamámolo e tratamos sempre de leválo á práctica. Eu cos meus alumnos, con todo o tempo que traballei de pedagogo e de educador, e despois creo que tamén o levei moitas veces a programas, pois como pudo ser Supermartes, que era un programa como Bamboleo, un programa de variedades, un programa de música, de divertimento, pero eu sempre procuraba en determinados temas mollarme e ben mollado, e ademais é que creo que hai que facelo. Enténdote perfectamente o que queres dicir, Rodrigo, entendo perfectamente e eu creo que sí, que vai chegar un momento que chegará
en esa igualdade, pero de momento eu creo que ainda estamos a uns pouquiños anos luz, non? Mas elas Ai. fazem este caminho muito bem. Sí, Porque sí. elas são super poderosas, são incríveis, são E mulheres cun de poder sorriso, e de e força. cun É isso. sorriso A maravilloso. diferença é essa. A Sí, diferença é essa. sí, Que sí, sí. elas são super poderosas, mas são bem dispostas e estão ali na luta, mas na luta pelo amor e pela igualdade, pelo bem. Pá, e fazem aquilo muito bem, porque não há ninguém que veja uma música delas que pense: falta aqui a força de um homem, falta aqui. Não falta nada. Elas são incríveis. Elas Ah, são sí, super sí. completas, Sí, mas sí. sabem também ouvir, no meu caso, eu e a ti, Pinheiro, sabem-nos ouvir a nós e somos todos iguais. E é Sí, essa a sí. luta que elas levam muito bem, sem a fazer diretamente, porque não estão aqui a dizer as mulheres são mais fortes, ou as mulheres não a fazem diretamente, Está mas Esther aí querendo indiretamente, dicirnos algo desde hai tempo e bueno, indiretamente sodes fazem os muito xefes. bem. Eu sou Elas Aquí un são non vos quero incríveis. convidado. interrumpir. Adoro. No, que si te interrumpir esta charla feminista, eu estou de acordo co que estades dicindo, hai ainda moito camiño por andar, pero co que estamos os xecas tan xugueiras, estamos todos de acordo, iso sí, que elas levan o feminismo por bandeira, que poden estar ben orgullosas do que están conseguindo e que queda super clara a súa mensaxe. E sinto para este tema aquí, pero que temos outro convidado e faixenos tarde, así que... Sí. Sí. Que pase, por favor, Sergio Castrelo. Que é un... Hola! Hola, boas. Que Hola, tal? Pois Sergio. aquí Sergio é estaba un... escoitando vos falar un ratiño con Aida. Sí, xa levas aí un cacho Sí. esperando, é verdade? Que ben. Bueno, pois, para quen non o coñeza, Sergio é un colaborador de Eurovision Spain, desta páxina que nos ten ao tanto de todas as novidades de cara a Eurovisión. Bueno, outro día estivamos con Manu Maía, hoxe temos a Sergio, así que, bueno, pois, para seguir un pouco con este debate sobre Eurovisión, bueno, que me gusta que veña xente que sabe tanto sobre o tema, e hoxe estou moi contenta porque tamén está Piñeiro, que tamén sabe un montón, así que, bueno, eu quero aquí que poñades en común as vosas apostas, como vedes o panorama, non sei, contanos un pouco, Sergio. Eu o panorama delas vexo moi bo, quero decir, estamos todos un pouco encantados de que sucediera isto, que levamos tanto tempo querendo, non? Para empezar, que sucedera o Benidorm Fest, que para que Radio Televisión Española chegase a este punto temos que pasar moitas mareas e moitas maruxadas variadas, pero bueno, estamos nun momento doce nese sentido, é moi bonito para todos os que seguimos o festival e para toda esa xente que vaise volver a interesar por Eurovisión, porque vai abrir de novo o campo a esa opción. Entón, pois é moi bonito, non? E ter unha candidatura que está en galego, que vai levar as linguas cooficiais do Estado e que representa a toda esa poboación que nunca tivo esa voz, digamos, neste tipo de plataformas, a mí pareceme que é un momento moi doce, moi bonito. Elas teñen, podemos decir que está maldito, pero bueno, podes decir teñen todo para gañar, nese sentido. Logo, o que suceda, pois, xa queda nas mans do que vote público, do que vote xurado, a parte demoscópica, eso non se pode adiviñar, pero vayan ou non vayan a Eurovisión, xa fixeron historia nese sentido, porque temos unha novidade que nunca habíamos tido. O sea, na primeira opción que tiveron para ir, ou na primeira convocatoria pública que Televisión Española fai dende fai tantos anos, xa temos esta representación tan plural. Eu creo que só por iso este ano xa vai ser recordado como algo moi bonito. E oxalá ganen elas, nós vamos a Benidorm todos a cantar terra ali como se non houbera un mañá. Non sei se Piñeiro querías dicir algo. No, eu de entrada agradecerlle a Sergio e a todos os que fan a páxina de Eurovisión Spain, porque eu contaba, Sergio, hai un momentiño, que cando eu empecé na radio no ano 92, a min alguén me pasou un feixe de papéis con todas as votacións da historia de Eurovisión, porque non había internet. Cando aparecestes vos polo medio, facilitástenos o traballo, eu fun inmensamente feliz. E entón, vamos, fan incondicional e amigo de Eurovisión Spain e ademais escribo sempre sobre vos e ben, falo moito con Vicente Rico e bueno, e sodes o punto de referencia de Eurovisión non só de España, sino de media Europa. É dicir, vos estades a última, sabédelo todo, estades en todos os sitios e
E eu non sei, eu dicía bueno, que eu igual prendín un pouco o misto das tanxugueiras, pero a fogueira grande eu creo que a fixestes vos. Sin quitarlle mérito a elas, quero dicir, primeiro incluindo nesas 100 posibles cancións para representar a España en Eurovisión e despois foron os eurofans, os seguidores do voso traballo, da vosa páxina, pero eu creo que o voso traballo é absolutamente fundamental para agora mesmo para todos os que seguimos Eurovisión. Os teenagers e os que xa somos da vella guardia, como antes dicía, celebramos como Maciel ganaba a Eurovisión, porque a min esa imaxen non se me borra na vida, ver ganar España a Eurovisión. Pero que fai nada, o sea, fai uns meses cando, bueno, Vicente realmente quen soe levar dende atrás a elección interna, que foi neste momento no que as tanxugueiras saíron gañadoras, todos os medios de comunicación, volvouse unha loucura. Nós, claro, toda esta parte ten unha parte previa que nos preparamos no verán, que toda esa introspección para buscar a lista dos artistas, a xente, é moi público todo, non somos transparentes nese sentido, sempre quixemos ser moi abertos e que todo fora colaborativo, todo o mundo pode propoñer artistas e demais. E claro, cando chegou a proposta de Tanxugueiras, que foron con Figa neste caso, porque non podían levar, non podemos sacar temas da nada, e aquí con tema que xa tiveran. Esa proposta chegou aí, ver como fase tras fase tras fase en todas as votacións eran as primeiras. O sea, é que foron as primeiras en todas as fases da votación da elección interna. E nós, claro, xa estábamos nun momento que ainda falábamos outro día Mano e eu, porque, bueno, vivimos na mesma cidade e vémonos prácticamente todas as semanas. E decía, claro, que chegou un momento de hai que chamarlas, porque hai que facer unha entrevista, porque van a gañar e temos que preparar todo, non sei que, e que nós non críamos o que estaba pasando, en plan, como pode ser que nunha votación que seamos realistas, a maioría da masa crítica de Eurovision Spain é castelán falante, non galego falante. Entón, como pode ser que sexan elas e todas as redes estén volcadísimas? E que foi un momento para mí espectacular nese sentido. Sérgio, eu tenho aqui uma pergunta, porque nós, pelo menos aqui em Portugal, e acho que vocês aí também estão a viver isso, os grandes favoritos, neste momento, a visão que nós temos cá fora é as Tanxugueiras e a Rigoberta. E eu gostava, quer o Sérgio, quer o Pinheiro, que são expertos no assunto, que nos explicassem cá para fora esta batalha saudável entre artistas e qual é que é a vossa opinião pessoal. Non sei se quere intervir Sergio. Eu realmente dicío moi ben antes saída, ollo, porque igual estamos centrando moito a pelexa entre Tanxugueiras e Rigoberta e pode pasar calquera cousa. De feito, no Festival de Eurovisión ten pasado cousas increíbles, gañado cancións que non se sospeitaba nin que puderan estar nas 10 primeiras ou todo o contrario, cancións boísimas. Eu recordo, eu non teño memoria, pero recordo un baladón de Austria, por exemplo, e tal, e pois foi o ano de Lucía Pérez e quedou por detrás de Lucía Pérez. Eu decía, pero como é isto posible? Vale, pois entón, no Benidorm Fest, o paso previo a Eurovisión, pode pasar calquera cousa, porque o sistema de votación, que o sabe mellor Sergio e todos os seus compañeiros, bueno, pois ten as súas peculiaridades e de repente podeche aparecer pois unha votación, imaginade, non de Eurofans, sino do pobo llano que ve televisión e que ve o festival e din, oye, pois a min mira que me gusta Azúcar Moreno, e de repente aparece por aí un voto mayoritario a Azúcar Moreno. Podería ocurrir isto, Sergio? Sí, logo se queredes podemos falar en extenso do sistema de votación. Sí, logo temos preparado aí un pequeno gráfico para claro, falarmos. vámonos topar con unha situación complexa, porque vamos ter que conxugar digamos, a fanbase, os fans de Eurovisión, os eurofans, que van a ver o programa sí ou sí e van a votar, xa van cas cancións moi escoitadas, seguimos isto todos os días, facemos as listas, todos os días hai noticias, entrevistas e demais, e, por tanto, xa temos unha opinión moi creada, independentemente do produto final que poidan levar a Benidorm, xa Terra está aquí metida, a mamá de Rigoberta, que temos aí en pantalla, tamén está moi metida nas cabezas, xa as coñecemos. Obviamente, o produto final que leven é moi importante, pero hai que ter en conta que
é a primeira edición deste festival, bueno, non é a primeira edición do Benidorm Fest, pero é a primeira edición da versión renacida. Sí. E claro, non se sabe moi ben tampouco, eu creo que tamén o equipo de Radio Televisión Española, que o está facendo moi ben este ano, tamén teñen esa duda, non? De cal vai ser seguimento que vai a ter, porque claro, pode cambiar moito a situación, imagínate, pois eso, unha persoa media que está na súa casa, que non sigue Eurovisión no seu día a día, que de repente pon Televisión Española e diga, hai xente cantando, que está pasando? Que se pode Claro. votar. Vou escoller Claro. cal votar. Azúcar Moreno, soame moito. Ou, Claro. esa balada gustoume. Claro. Pode permutar moito, porque co sistema de votación que temos, claro, realmente o voto de todos nós que estamos aquí, dos 4 e dos que nos ven, entran nun 25% solo. Entón, hai moito en xogo. É difícil conxugalo. Elas, en eso Aida falaba antes, creo que o teñen moi claro e teñen unha visión moi bonita desto, que é nos vamos a facer o mellor que poidamos, estamos moi contentas co traballo que fixemos, somos moi amigas dos 13 compañeiros e compañeiras que participan e teñen moi bo rollo entre eles. Entón, eu creo que elas gañen, perdan ou o que suceda, van a estar contentas, porque simplemente van a levar a súa música, ao que son elas e o que elas defenden a unha palestra enorme que vai a quedar para toda a vida, porque es que elas van a quedar registradas nese mundo eurovisivo, que hai cancións incluso deste tipo de preseleccións que se escoitan durante moitísimos anos e volven a ser invitadas a programas de Eurovisión, o sea, eso xa o teñen gañado. Logo, se van a Eurovisión, bueno, pois esa xa é outra historia moito máis complexa. Claro. Pois sí, pois, a ver, eu creo que xa vayan ou non vayan, a xente xa se está escoitando, quero dicir, antes xa do Benidorm Fest xa está sonando Terra por todas as partes do mundo, entón iso xa naire yo quita. Logo vimos falar do sistema de votación, pero primeiro imos actualizar eses datos de bueno, as reproducións de Terra e de Ai Mamá. Nós seguímolas poñendo como contrincantes, pero bueno, elas non o toman desa forma, pero bueno, nós imos actualizar as cifras. A ver, aí os expertos, Piñeiro e Sergio, como vedes isto? Eu prefiro que estes análisis que os faga Sergio, que están moito máis habituados que a min a facer estas componendas. E é verdade o que decís, que poñemos aí a Rigoberta Bandini, pero poderíase poñer algunha outra canción que pode dar a campanada de repente. Hai que pensar que efectivamente en Galicia vais a votar en masa, como se fixo no seu día con Lucía Pérez, que o dixo ademais o comentarista naquel momento, non? Uribarri, que decía aquelo de el voto gallego, e é verdade que foi o día que Luar fixo a peor audiencia da súa vida, porque era un venres, e entón todo o mundo estaba pendente para votar por Lucía Pérez. Claro, e isto vai pasar primeiro nas semifinales, na semifinal, pero ollo, Andalucía ten moitos máis millóns de habitantes que Galicia. Poden decantarse, como eu decía, por un produto tipo Azúcar Moreno ou tipo Gonzalo Hermida, que soa a Pablo Alborán, por poñer un exemplo, non? É dicir que pode pasar de todo. É verdade que as apostas, que todo está pensado en que parece que vai estar a cousa. Ao principio falábase moito de Raiden, agora xa non tanto, e máis de Rigoberta. A mí, de todas maneiras, de todo isto, o que sí me está encantando é o bo rollo, ese pezón no medio da pandeireta das tanchugueiras. A pandeireteta. É pandeireteta magnífico, ese disco, ese sinxelo que xa van sacar o día 28 con Raiden, o sea, ese bo rollo é magnífico. Algo se está facendo ben, eu creo que sí. Eu creo que elas están sabendo, xa o comentaba Aida fai un anaco, elas teñen os pés na terra e van seguir traballando. É dicir, isto non é o final para nada, isto está sendo un comezo, e están sabendo aproveitar o momento, eu creo que o están facendo moi ben, porque iso non van... A ver, ao final, claro, é unha competición porque ten que quedar un, pero ves o rollo no que están, e iso é maravilloso. Sí. Sergio, non sei se nos querías comentar algo disto de... É que o tema dos streams e reproduccións é que é moi complicado, porque ao final por exemplo, no caso de Rigoberta Bandini hai que entender que ela xa tiña unha base de fans previa, porque ten os singles anteriores, PR Luis Miguel, se non me equivoco, que xa tiveran moita repercusión. Entón, claro, cando te podes analizar este tipo de datos, empezas a ter en conta tantas variables
que dis ti, vale, pois o que estamos vendo en pantalla, os 2,2 millóns de reproduccións de Rigoberta da Mamá en Spotify son polo tema da Eurovisión, son porque tamén arrastra a parte dos seus fans que tamén escoitan sempre os seus temas, en este caso Tanxugueiras. O sea, a realidade é que non ten tanto seguimento como tiña Rigoberta, pero claro, logo pensas, pero Tanxugueiras tamén tivo a súa palestra e leva meses circulando como favorita, non? Por todos os clubs de fans, por todas as webs, por todas as televisións. É que é un tema moi complicado. Antes falaba Piñeiro, creo que se non me equivoco, comentaba o de que outra cadena Sí, das privadas escolleu a canción de Rigoberta Bandini para ser o tema principal dun dos seus programas. sí. Claro, eso tamén leva a que máis xente a escoite. Ao final, as escoitas das plataformas e das redes sociais, o único que che dan é a enhoraboa para o artista que lle toque, porque está sendo escoitado e, polo tanto, a súa música está A chegando min, lonxe e o seu arte está impactando. sí. Perdona, Sergio, a min Sí. preocúpame o da outra cadena televisiva porque eu nunca lle perdonarei a Televisión Española que lle ganase Buenafuente aquela partida do Chiquilicuatre. Foi o maior cabreo da miña vida, pero con diferencia. Eu sempre, a xente que facía parodia e todo eso decía, vale, e a próxima selección nacional de fútbol para ir ao Mundial vamos coller a 4 matados que hai por aí en non sei onde e mandalos a Sudáfrica. Bueno, pois isto é o mismo. Eu dixen unha falta de respeto absoluta e total a todos os cantantes, compositores, etcétera, deste país por mandar O Rodrigo non está entendendo o tema porque non eu ten o respeto, contexto. claro, eu respeto moito o personaxe, o actor, pero non podo respectar que se leve pois unha patochada a Eurovisión. Eu non sei se Rodrigo se acorda do Chiquilicuatre, non sei, Non, non non. te acordas, ti és moi Non. novo, ti és moi noviño, porque ti podes levar, mira, os homes da luta tiveron unha posta en escea representando a Portugal moi característica, moi reivindicativa e podería parecer, bueno, pois un pouco fora do contexto eurovisivo, pero non, estaba moi ben artellado. A min o do Chiquilicuatre pareceume unha falta de respeto total e absoluta ao mundo da música en xeral, non? E entón, pois non me gustaría que eso se volvese a repetir. Non sei por Tamén que é certo cheguei aquí. Mas que eu o não caso percebi. Mas foi um cantor português? Não. No, Non, No, No, Chiquilicuatre foi un representante de España en Eurovisión. Ok. Non sei se este recorda a Chiquilicuatre, supoño que Sí, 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 porque sí, fora sí, sí. a Gracieta. Sí. Ese mismo ano, para a xente que nos este vendo, que supoño que polo que Piñeiro di que está tan enfadado, había outra canción que era Estaba la a Casa revolución Azul, sexual de la Casa por Azul, Dios, estaba la que a día Casa de Azul. hoxe Claro. recordámoslo como un himno. Pero bueno, son moitas Claro. cousas que pasan impredecibles. Xa. Con motivos que nunca sabes. Pero bueno, o que decía de Rigoberta, outra televisión escolla e tena na palestra tamén lle pode dar moita visibilidade. Que a mí non me parece mal, nin para nada. Ao fin e ao cabo, os artistas este ano conservan os dereitos das súas cancións, Está que moi foi ben. unha das cousas que fixo Televisión Española para eles. Aí Mira, aí está está Chiquilicuatre. Aí está Chiquilicuatre. Sí. Entón, claro, eso, eles con Rodrigo. os dereitos poden facer o que queiran. Ok. Diz, Ter. No, nada, que é ese que estamos vendo aí non é cantante nin nada, é dicir, é unha personaxe, Un actor, sí. sí, un Claro. actor. Claro, eu creo que todos recordamos iso como, bueno, a maior vergonza, non? E ademais como que eu creo que incluso lle perdemos un pouco o respeto nós a nosa candidatura nos seguintes anos, é dicir, empezamos a ver Eurovisión como unha risa. Claro. Unha fricada. Utilizouse, que é unha palabra que a min ponme dos nervios, porque, repito, sigo Eurovisión durante toda a vida e sempre me pareceu ofensivo chamarlle un festival friki. Bueno, houbo mellores edicións e peores edicións, pero friki pode ser un momento puntual, unha canción puntual. En Eurovisión sempre se estrearon todos o audiovisual aproveitou sempre Eurovisión para mostrar a última tecnoloxía, a máis punteira. Eu, con respecto a Rodrigo, dicirle que, por exemplo, eu que votei a Salvador Sobral, despois enfadeime moito con el, moito, por as declaracións que fixo a posteriori e por o mal que se comportou
cando se fixo o festival en Lisboa, el tiña que entregar o trofeo á gañadora representante israelí, saiu un momentiño, entregoullo e marchouse, e el dixo que Eurovisión nin eran fogos artificiais, nin eran pirotecnia, nin nada. Perdona, Salvador, Eurovisión é todo eso. A túa canción era moi bonita e merecía ganar, pero outras propostas, outros anos, con moita parafernalia, por suposto que merecen ganar, e eu quero ver un festival con alegría, con luces, con lume, co que faga falta, porque eso é Eurovisión. Então, ó Pinheiro, pegando Dime. nisso que tu estás a dizer, este Sim. ano valem mais tetas ou pandeiretas? A pandereiteta que dicía, A pandeireta. a jefa. Sí, sí, sí. Que Porque, sacaron... porque são coisas totalmente diferentes, não é? De Non te ramos. creas. A Não, pandeireta ten unha cousa moi boa que coincidiredes que comigo. faz música. A que pandeireta pode-se É fazer un música. instrumento universal. Eu creo que Sim. si chegan a Eurovisión, os países do leste de Europa vaille gustar moito a pandeireta. O norte de África porque non vota, non está Marrocos como estivo no seu día, pero é que, como eu falaba un día cun gran cantor galego, con Xavier Díaz, a pandeireta é universal e eu creo que vai cuajar, vai gustar moito. Olha, eu vou-te dizer, eu acho que sim, porque eu na faculdade, cá na universidade, quando estudei, quando nós nos vestimos todos de igual, de preto e branco, que cá chama-se traje, não sei Sim. como é que se diz Uhum. na Galiza também é traje. É o Sí, traje. traxe, sí, Traxe. sí, sí. Quando se fazem as músicas da universidade, Sí. o instrumento que mais se toca é a pandeireta. É a E pandeireta, sí. costumam ser mais meninas, mais rapazas a fazer, mas também há rapazes que fazem, e muito bem, mas quando se faz, são espetáculos, porque são bailarinos com a pandeireta que fazem música Son com como a as nosas pandeireta. tunas, son como as nosas É, as tunas. tunas, cá também se chama Vos tunas. celebrades, eu sei que Sim. un día ao ano e saídes todos vestidos coa capa, a capa negra, vades A capa pola negra. rúa e ca pandeireta e, Mas bueno, temos as tunas, que são as sim, bandas eu das sei, universidades. eu E sei. a pandeireta é o instrumento mais tocado e respeitado. Oia, unha pregunta para vosé, Rodrigo, e disculpa, Sergio, se te interrumpín. Ujú. En Portugal, ti como portugués, como crees que vai gustar a canción de Tanxugueiras? Ti crees que é unha canción que lle vai gustar a xente do Algarve ou de Lisboa ou do norte? Seguro que sí. De Viana do Castelo para arriba seguro que sí. Mais no sur, no centro de Portugal, van entender esta canción? Vai gustar? Eu vou-te dizer uma coisa. Quando eu conheci as Tanchugueiras faz um mês, para aí, um mês e pouco, eu fui para o trabalho, eu cá em Portugal sou ator. Eu fui para o Sim. trabalho e mostrei as Tanchugueiras, na altura Terra ainda não tinha saído, portanto mostrei o Midas, por exemplo, aos meus colegas, e ficaram todos malucos, no bom sentido, que era, ei, que música diferente, que música tão pura, tão tradicional fora, porque cá não se ouve este tipo de música, porque é uma música tradicional galega e nós, portugueses, ao contrário dos galegos, não temos. O norte tem, mas do centro para baixo, nós não temos a cultura da Galiza. Um português Sei, que eu seja de sei. Lisboa para baixo não vive a Galiza como os portugueses do norte. Os Eu portugueses sei. do norte conhecem a Galiza, sabem esta relação de irmãos que há, mas se fores mais para baixo em Portugal, ser galego ou ser catalão ou ser dos Países Bascos, infelizmente é a mesma coisa. Temos que solucionar, hai que solucionar eso, Esther, Temos, rapidamente, mas eu estou a tratar disso. Eu e a Esther estamos a tratar disso. Mas eu digo-te, as pessoas em geral, a quem eu mostrei no meu trabalho, que é muita gente que trabalha lá, ficou tudo doido com a música delas, porque é algo novo. Olha, a Beatrix está a dizer que foi pandeireta na tuna. A Beatrix é a minha namorada. Saúde E para a ela, Beatriz. ela foi pandeireta na tuna. Mas o público em geral não tem esta paixão pela Galiza. Mas a quem eu mostrei a música, que não conhecem a Galiza como as pessoas do Norte, Ujú. ficaram todos doidos. Portanto, o que eu acho
Agora van que coñecer vão, máis. vão. Seguro E que vão sí. ficar malucos, porque é assim, música lírica já toda a gente ouviu, música rap já toda a gente ouviu, música rock já toda a gente ouviu, música tradicional galega, a maior parte dos portugueses, como a maior parte dos europeus, não ouviu. E agora, quando ouvirem a música, vão ficar de boca aberta, porque hoje em dia a informação é muita, já toda a gente ouviu tudo. A Depende. Esther xa a coñecen en media Europa, o sea que... Ui, iso Olha, é mas eu moito tenho uma difícil. dúvida grande para o Sérgio, que é, nós já cá, aqui nos diretos, falámos muitas vezes sobre a votação, mas eu queria uma explicação científica de como é que Dun funciona a experto. votação e, Temos portanto, aí un um gráfico. experto. Aí está. Sergio, se podes, vai-nos explicando un pouquiño como Sí. vai ser na semifinal e na final, que non sei se é parecido, se é igual, se non... É igual, Bueno, vai ser o contanos. mesmo sistema Sí. bueno, non é o mesmo sistema en semifinal e en finais. O único que cambia é que eles van empregar distintos, transformación de voto a puntos, transformase distinto na final que na semifinal, porque na final só son 8 e nas semifinais son 7. Polo tanto, teñen que modificar un pouquiño os baremos de votación para que encaixen no número de artistas. Pero bueno, o gráfico se nos demostra como vai funcionar. Por un lado está o xurado, que está conformado, sí, realmente sí. 3 son españoles e 2 van a ser xurados internacionais, que de momento non nos sabemos. Previsiblemente venres habrá algunha convocatoria de prensa para informar destes últimos flecos que quedan pendentes. E esas 5 persoas, van a ter un 50% de decisión do voto final, que se vai transformar en puntuacións, é dicir, 30 puntos, 25 puntos, 20 puntos, 18, e así sucesivamente ata chegar ao último. O xurado está todo ali presencialmente, non? En principio, sí. Eles teñen en conta que o xurado vai estar ali e do mundo incluso da entrega os música? seus votos. São pessoas do mundo da música ou são pessoas... Teñen que ser persoas relacionadas co mundo da música, obrigatoriamente. Non se desvelou aínda quenes son. Creo que o que estaba indicado nas bases era que teñen que ser persoas relacionadas co mundo da música con unha certa trayectoria, pero que non poden ter unha relación directa ca cadena da casa por motivos obvios. Ningunha relación directa con artistas por motivos obvios. Xa. Pero sí, van a estar ali e en principio entregan os votos. Non se desvelou como vai ser a entrega das votacións de momento, pero bueno, esperemos que a entrega sea unánime, decir, todos os puntos do xurado dunha vez e non xurado a xurado, que esas cousas sempre acaban moi mal. Xa tivemos moitos exemplos. Ti sabes, Sergio e Esther e Rodrigo, é unha curiosidade. A última vez en que se viu o xurado en España, os componentes do xurado antes do festival, sabes que falaban un pouquiño, bueno, pois ese día presidiu José Manuel Parada, recordo perfectamente, e eu ia ser xurado de Eurovisión. Eu estaba convocado para ser xurado de Eurovisión. Bueno, non vos podedes imaginar a alegría enorme que tiña. É dicir, era unha loucura, unha loucura. 3 días antes chámanme: mira, Piñeiro, ya sabes como son estas cosas de televisión, pero tenemos que promocionar a la hija de Rocío Dúrcal porque hace una obra de teatro y hay que promocionarla. E eu levei tal berrinche que ainda non me pasou hoxe. Tal cabreo, digo, madre mía. Jolín, tiñas que ir agora e dábaslle aí todo, 12, e os outros 0. Facíamos unha ilusión, como non podes imaginar, claro, para un eurofan da vella escuela, que non nos chamábamos eurofans, non? Éramos simplemente seguidores de Eurovisión, é dicir, para que teñades un dato, eu no ano 69, cando foi Salomé, que hubo triple ou cuádruple empate en gañadores, eu estaba internado nun colexio e nese colexio non me deixaron ver Eurovisión. Non dixeron que sí, pero despois non nos la deixaron ver. Veume vir a miña nai de visita o domingo seguinte e eu lle dixen: mamá, sácame daqui
que non me deixaron ver Eurovisión. Non quero continuar máis. Terminei o curso e marcheime. Para que vexades a importancia dun neno. Estou falando dun neno de 10, 11 anos, Mima. Eurovisión sempre no corazón. Mima No de Pero corazón. pensa que este ano tes a oportunidade, non como xurado, pero sí como público, de aportar o teu gran niño de area. Hombre, Ese Sí. 50%. Ora, o que é o Como... Enquisa? non o dudes, Sergio, non o dudes. Sí que nos aí explicando como é o do Claro. público. A ver. Logo Eh, quédanos un 50% público. Aquí estamos divididos en dous. Por un lado, o televoto común, que somos todos os aquí presentes que podemos Mas o votar. televoto é que ou seja, por Exactamente, chamada... chamada ou SMS. Ok, sim. Podes escoller calquera das dúas opcións. En principio, Sí. solamente no territorio español. Presupoño e supoño que isto vai ser así. E logo está a parte do que se chamou xurado demoscópico popular. Basicamente, Que é o escóllese... Enquisa. Sí, é como unha enquisa, pero a un número concreto e reducido de persoas. 350, se non me equivoco, son as escollidas. Eles escollen por trazo de idade, teñen que ser ecuánime tanto a homes mulleres, deben ter interese pola música española, pero non teñen por que estar directamente relacionados con Eurovisión. Simplemente teñen que ter interese pola música en xeral, en concreto do mercado español. Entonces, aí divides en dous, mitade e metade. Esas 350 persoas farán a súa emisión de voto, recollerase e traducirase nun 25% dese 50, e o público fará o mesmo, digamos, traducindo noutro 25. Total, Mas que o que como nos é que... vamos encontrar é con 30 puntos outra vez, cando recollan todo. Mas essas 350 pessoas são na Espanha inteira, não é? Sí. E E também que é por, chaman? Dividieron por todas as por comunidades zonas? autónomas. Também é por regiões de Espanha? Sí, teñen o público sí, o xurado non. Sim, não, digo Pero a parte do Enquisa. esa enquisa é como a fan? Chaman ou como se poñen en Non, contacto esa ca enquisa, xente? tampouco quero dar nomes de empresas. Claro. Televisión Española subcontrata a unha empresa que se dedica a facer investigacións demoscópicas, digámoslo así. Para Como as se fai para as eleccións, enquisas sí, dos políticos, o típico de que partido Sí. político vai a gañar e fan enquisas demoscópicas. Xa, Pois isto é xa. igual. Eles Xa. Mas fan unha vão a selección. casa ou é na rua? Non, é previo, xa está feito. Eles teñen escollidas, agora mesmo hai escollidas está? 800 persoas, sí. E desas 350, eles escollen un número moi grande. Entón, teñen 800, pon. E desas 800, 350 ao final, chegada a semifinal ese día, van emitir un voto que recollen e transforman. Quer decir, está decidido previamente, non é de repente... A min non me cun micrófono. chamaron. A mí tampouco. Mas chamam como? Vão lá à casa bater à porta, toque, toque, toque. Eu sou da Enquisa da Eurovisão? Talvez a xente non, Ou é máis por difícil de comprender. telefone ou e-mail? No, fais a través dunha aplicación creada única exclusivamente para este motivo. É unha aplicación Então... do móvil Ok. e eles votan a través dese sistema. É un Pois sistema cerrado. espero que escoiten todas as propostas e que voten ben e non sexa a voleo, por favor. No, en principio está moi escollido, en eso non va a haber problema. Este sistema emprega Portugal algún ano ten empregado, actualmente non sei que sistema están usando, pero Sanremo en Italia leva empregando moitos anos, incluso máis complexo, porque o sistema de Sanremo ainda lle dá un par de voltas máis ao sistema do voto, metendo a prensa internacional, nacional, pero bueno, É que está moi mirado. Sanremo é Sanremo Sí. tamén. Nese sentido, Televisión Española fixo ben, digamos. Podían haber escollido moitos sistemas de votación. Escolleron un que é empregado por outras preseleccións e que nese sentido está máis que probado xa. Vamos. Sergio, unha última cousiña, xa imos despedíndote tamén. Tú que crees? Bueno, isto volvemos ao de antes, que todo pode pasar, non se sabe, ata a semana que ven que vexamos tamén a posta en escena, todo iso, pero esta forma de votación crees que nos beneficia ou que nos prexudica? A ver, Eu falo nos, pero nos hasta en xogueiras, que eu xa me uno. Exactamente, entendín. Falaba antes Piñeiro, recurro moito a este home, dame moito tema de conversación aquí. É que falaba antes do voto galego, que se volca. Se isto hubese sido en base a porcentaxes, probablemente o voto galego houvese aupado máis a Tanxugueiras que neste sistema. Claro. Este sistema o que fai é que, por exemplo, imagínate, se na votación Tanxugueiras leva unha cifra aleatoria, 20.000 votos.
Rigoberta leva 19.000. E o terceiro, poñamos a Raiden, que además é moi amigo de Tanxugueiras, e van a colaborar agora. Imagínate que ele levase 1.000 votos, que non vai ser así. Ti cando traduces eso a puntuacións, 20.000 votos tradúcense en 30 puntos. 19.000 votos vanse traducir, pois imagínate, se son 30, 25. Por unha diferencia de 1.000 votos, Rigoberta xa perdeu 5 puntos. Pero Raiden, que levou 1.000 votos, de repente vai a levar 20 puntos. Claro. Que é prácticamente o mesmo que o que levou 19.000. Claro. Que o sistema ten as súas peculiaridades? Sí, en Eurovisión pasa o mesmo. En Eurovisión, cando se emiten os votos, o mítico 12, 8, 10, ata o número 1, son 10 votacións, pero o xurado e o público vota a 26 candidaturas. É dicir, 16 países automáticamente levan 0 puntos, ao mellor por unha diferencia dun punto que xa pasou, porque nós cando levamos a Edurne en 2015, moitas veces éramos o número 11 das votacións. E Claro. iso transformase nun 0. Pero tires o 11, outro 26. Non hai un sistema perfecto nen xusto. Este o que permite facer un resultado máis parexo, que non haxa disparidades moi grandes entre todos os artistas, o cal tamén é moi positivo e hoxe en día inténtase protexer un poquinho máis eso para que non pase pois o que vivimos o ano pasado. 0 puntos España, 0 puntos Alemania, 0 puntos Reino Unido, 0 puntos Xa, Países xa. Baixos, e xa dis, bueno, pois nada, non hai puntos para ninguén. Pero bueno, o sistema nese sentido pode perxudicalas un pouco ou axudalas se conseguen estar nos primeiros postos de todo. Porque claro, aquí non ten por que gañar o primeiro do televoto, sí ou sí, porque pode ser o terceiro do televoto, pero o primeiro do voto demoscópico, o primeiro do xurado, entón vamos a ver esa mezcla. É un sistema funcional e que leva moitos xa. anos circulando no mundo eurovisivo. Ao mellor levámonos sorpresas, ao mellor non, pero tamén é parte da diversión, digamos. Senón non hai drama. Xa. Bueno, de alguma forma ten que ser, sempre Claro. vai haber alguén que saia ganando e outro perdendo, pero Correcto. bueno, aí teremos o eurodrama, como Exactamente. se comenta O sempre. primeiro do ano, que ainda non tivemos. Sí. Bueno, Sergio, imos te despedir xa, imos quedar un cachiño máis con Piñeiro, pero a ti xa te despedimos aquí. Moitas grazas por estar ata tan tarde connosco. A vos, Obrigado, sen problema. Sérgio. Muito Un abrazo obrigado. Da grande. Eurovisión. Un abrazo, Sergio. Volveremos falar ou vernos ou que sexa, porque nós este mes xa sabes que estamos volcadísimos cas Tanxugueiras, así que, bueno, se Nada, realmente nosa semana que consiguen... ven pa Benidorm todos. Eu se Hombre. pasan a final tamén vou, e digo en Espero verte serio. ali. Así que a tope con elas, vamos cas bandeiras todos. Vamos todos. Eu também vou. Vamos. Bueno, Veña. vale. Todo o mundo, vamos. Bueno, Sergio, pois o dito, moitísimas grazas e bueno, nada, a tope esta semana. Moito A tope, ánimo que remedio. tamén ca Muito vosa obrigado, páxina. Sérgio. Un abrazo. Falamos. Veña, beixiños. Moitas grazas, Chao, chicos. chao. Até Chao, já, chao. Ata logo. Até já. Ai, buah, que nervios, de cara a semana que ven. Que non Sí. queda nada. É que... É Mira, que queda aínda unha semifinal. Estámonos sempre olvidando de que, home, eu teño amigos eurovisivos, os meus amigos de This is Galicia Calling que din, bueno, eso está ganado pero así, vamos, pasar a final non o dubidamos. E a min as semifinais danme sempre moito medo por unha razón, Esther, porque vota menos xente, teñen moita menos audiencia e o voto igual non é tan fiable. Entón, bueno, alguén di que as semifinales son pos eurofans e a final xa é para todo o mundo. Eu non o teño tan claro e sempre me dan un pouquiño de medo, pero bueno, eu teño claro que as Tanxugueiras no, van a pero estar nós na imos final. estar aí Eso. recordando que a xente chame todo isto, non hai problema. Olha, Pinheiro, tu, Dígame. para além de seres um pai da televisão na Galiza, Non, e para além de Sim, teres sim, um sim, nome que é meio português, porque cá também há muitas pessoas que se chamam Pinheiro, sí. eu sei que tu tens uma relação com Portugal. Sí, hombre, eu agora non, porque a raíz, bueno, da pandemia e de outros motivos personais, pois vendina, pero eu tive en casa en Portugal 14 anos e no norte de Onde? Portugal. Onde? En Moledo, concretamente, en Moledo, en Camiña. E un lugar fantástico, mando desde aquí moitos beixiños para todas as persoas maravillosas de Camiña e de por aí. E a verdade é que sí, porque eu
todas as fins de semana, todas as ferias, todo, eu vivía en Portugal e entón, bueno, pois estiven nalgunha final do Festival da Cansao, sigo sempre todo o que sucede con Portugal, enfadeime moito, você non se acorda, lóxicamente, pero alguén lle contou, cando a gran cantora Rita Guerra, que levou unha das cancións máis fermosas que Portugal mandou a Eurovisión e tamén quedou nun posto fatal. Ao final de todo, eu dixen injusto totalmente, porque Rita Guerra cantou Déixame soñar increíblemente, como cantou Dulce Pontes en Italia, como cantou, eu que sei, Tonicha, Menina do Alto da Serra, e despois desde aquí eu quero mandarlle un cariño moito grande a Susi. Susi, Susi esteve connosco. Susi, Já conocémola, sí. claro, é que Susi é nosa, Susi acaba de sacar agora un disco distinto completamente, pero moi fermoso. Susi é unha gran cantora, unha gran cantante, e foi unha pena que non pasase a final. Chegou á semifinal de Eurovisión, pero quedou de 11. Pudo ter pasado a final, levaba unha canción moi divertida e nos aquí témola como nosa, a nosa querida Susi. A miña relación con Portugal é moi estreita, eu inda este domingo estiven comendo en Portugal, inda que Onde? Lá em Caminha? non, máis preto nesta ocasión en Camiña prácticamente había varios restaurantes que estaban fechados, outros estaban xeios e ao final viñen comer aquí moi pretiño da fronteira, un lugar en que, bueno, a verdade é que das fins de semana son todo galegos, pero bueno, A Chaves. no, aquí. Bueno, cando digo aquí, efectivamente, podía ser en Chaves, si É que estamos en Verín. por deberín sempre a Chaves. A ver, é Tui e entón, bueno, Ah. pues cerquiña de Valença, pero eu vou moito a Ponte de Lima, a Ponte da Barca, a Porto, agora menos, porque está demasiado turismo aí no Porto, demasiado turismo. Eu gozaba moito antes do Porto, agora non tanto, porque demasiada xente, quizás. Qual é o teu local preferido em Portugal? O sítio que tu mais gostas de todos? Não vale dizer Caminha. Non vai dicir que a miña, no, pero podo, hombre, hai algúns lugares como non sei, para comer, por exemplo, pero non sei se por a comida ou porque eu encontrome moi a gusto en Amandio, este en Camiña, e é o meu amigo Amandio, eu mandolle un abrazo moito grande, porque é como estar no salón da miña casa, e despois non che sabería decir, é que me gustan moitos. Eu en Lisboa, pois encántame descubrir sitios novos. Eu recordo a penúltima vez que estiven en Lisboa por Semana Santa, por a Pascua, descubrín un local en Alfama maravilloso que eu non coñecía. Eu iba por as rúas, para arriba, para abaixo, e de repente vin unha praciña pequena e tal, cun restaurante ali ao aire libre e tal, no medio de Alfama, e aquelo foi maravilloso. E no mesmo Porto, a pesar de que este moi turístico, non en Porto, que é en frente, en Vilanova de Gaia, Sí. pois de repente xa marchaba porque non había lugar para xantar cenar para os nosos, non había maneira, e de repente mirei para unha casa e escoitei un pouquiño de música e dixen, vamos aí. E de repente Fado. dixenlle ao camareiro, hai sitio para xantar? E dixo, cantos son? 2 persoas, agarden un bocadiño que hai. Oye, era unha casa non era casa de fados, pero aquela noite, no primeiro andar, había fados, e entón estivemos ali como 3 horas comendo e escoitando fados, era todo moi familiar e era un sitio magnífico. Non recordo o nome para dicilo, porque, bueno, aparte prefiro os sitios así maravillosos, é mellor non dicilo, non Yeah. facerle moita publicidade, senón cando volvas xa non hai lugar, xa non hai Verdade, sitio. verdade. Sí, Que bom. isso é E verdade. do é verdade. Sul? Conhece alguma coisa do Sul de Portugal? Bueno, como todos os galegos e os españoles en xeral, pois o Algarve, eu na viaxe, na última que fixen ao Algarve, tiven necesidade de parar
en Grándola, porque, bueno, pois os que vivimos de algunha maneira sendo moi xóvenes a revolución dos cravos, non? No que Portugal volveu á democracia, pois recordamos o Seca Afonso e aquela Grándola Vila Morena, e eu tiña que ir facer a miña fotografía en Grándola e eu desviéime da autopista para facer a foto en Grándola. Sí, son cousas da vida. Piñeiro, que che ia dicir? Falando da tua relación con Portugal e demais, nós estuvemos buscando no arquivo da TVG e atopamos o programa Aquí Portugal, que non sei se era Aquí Galicia, Aquí Portugal, e imos ver un anaquiño que sacamos, que recuperamos do arquivo, no que saes ti con presentadores portugueses. Imos ver aí Bem-vindos ao Aqui Portugal, um Aqui Portugal especialíssimo. Estamos em Ourense, podemos dizer que é um Aqui Portugal sem fronteiras. E porquê que estamos na Galiza? Bom, nada melhor do que ser o José Pinheiro para me ajudar. Hoxe é un día moi especial para Galiza e para Portugal. É un día moito especial para as televisións públicas, para a RTP e para a TV Galiza. Por primeira vez na historia faz un programa conxunto en directo para aproximadamente 13 millóns de persoas que poden vernos. Para nós é un orgullo estar hoxe aquí. Bom, e para nós também é um orgulho fazer parte desta emissão super especial aqui na Galiza. Sem sombra de dúvidas, porque ainda há pouco, falando com Alcaide de Ourense, lhe falava da história comum que quer a Galiza, quer o norte de Portugal e o Minho em particular. Estávamos em Ourense, não? Estávamos en Minho que nos une, en Ourense, na Praza Maior de Ourense. E era a primeira vez que se facía esta colaboración ca RTP e a Televisión de Galicia en riguroso directo. A min, en principio, dixérame para estar pois unha hora e meia, como moito, e estiven toda a tarde ata que rematou, e porque unha parte era para Galicia e Portugal e despois o resto era somente para Portugal. E foi unha experiencia maravillosa con Sonia Araújo, co resto dos presentadores, e eu repetín o seguinte ano non puiden porque eu viaxaba a México, pero sí que repetín cando eu saín dunha situación miña persoal complicada e volvín á tele e fixen o Aquí Portugal desde a Praza do Obradoiro de Santiago de Compostela, recordando estes momentos maravillosos desa colaboración que eu creo que engrandece as nosas televisións públicas, a galega e a RTP. Tú ves, Rodrigo, eran os inicios do apuntamento lusófono. Era o que eu ia dizer. Nós agora, há 2 meses atrás, tentámos refazer isto em Santiago. Eu fui ter com a Esther e tentámos fazer isto numa versão do hoje em dia. E como é que tu sentiste, Pinheiro? Sim. Porque é sempre bom trabalharmos, mas acho que é um orgulho imenso sermos os primeiros a fazer alguma coisa. E sendo a primeira vez que juntaram os dois canais, as duas televisões públicas, a TVG com a RTP, tu já estavas a dizer, qual é que era... O que é que tu sentiste como apresentador naquele momento? Eu sentí nese momento, dixen, bueno, eu xo fixen todo. Quero dicir, a miña ilusión era no seu día ser a presentador na Televisión de Galicia, eso conseguino no ano 92, e despois que de repente che poñan esta en bandexa, esta oportunidade de falarlle a todos os galegos e a todos os portugueses con esa audiencia potencial, non só de Galicia e Portugal, sino dos galegos e dos portugueses que están na emigración, que son varios millóns tamén, non? E entón, inda que o meu portugués, eu non falo portugués, non vou presumir agora de falar portugués, teño algunha palabra e bueno, igual tiña que falalo un pouquiño mellor, un bocadiño, pero sí que me sentime na casa. Eu sabía que lle estaba falando a unha señora ou un señor de Madeira, do Algarve, de Funchal, de donde fose, e que non me conocían de nada, pero estaban sentindo que lles estaba falando un galego portugués, é dicir, que estaba
querendo e respectando a súa lingua, que é a nosa, a súa cultura, as súas tradições, e para min eso foi moi, moi importante. Despois, a raíz de aí, atrevíme a gravar varias cancións, algunhas están nos meus discos, outras Eu gravei conheço o Milho Verde, tu o Millo cantaste o Milho Verde Verde. do Seca Afonso, e despois algunha máis en brasileiro, e en portugués e en brasileiro, porque eu gosto moito dos nosos idiomas, que en definitiva é un. E estás na história, para sempre ficarás na história portuguesa e galega como tendo presenciado e sendo um dos protagonistas do primeiro programa feito em conjunto entre a Galiza e Portugal. Sí. E é um orgulho ter-te aqui connosco, mesmo. O orgullo é meu estar con Esther e contigo, Esther, que a seguimos todos, que entrou nas nosas casas como un furacán, con un aire fresco, con digo eu, con esta lusofonía maravillosa e que, sabes que ademais eres unha das mulleres máis queridas neste momento no país. Esther. Bueno. Depois das texugueiras. Despois das texugueiras, Jolín, bueno, Piñeiro, que saibas que no chat tamén estuveron aí poñéndoche cousas moi bonitas en relación a este vídeo, que todo o que estás dicindo, vamos, todo o mundo comparte que foi un orgullo e que oxalá se repitan máis cousas así. E bueno, nada, grazas tamén polo que me toca, grazas por vir hoxe aquí, por estar connosco compartindo este nerviosismo eurovisivo. Eu non sabía que era tanto tempo e mandei que me preparasen un bocadillo de xamón, de presunto, porque estaba... Digo, pero vamos rematar ás 11:30, pero se estou sin cenar, non? Hai que cear antes. O agradecido son eu, de corazón, pasei no bárbaro e alégrome moitísimo de ter compartido este tempo aquí con vos, coñecer a Rodrigo, con esa melena fantástica. Tens que volver outro día e conócelos sen maquillaxe. Sí, eu em Rodrigo. Eu hoje estou de Madonna, mas a próxima vou estar em Rodrigo. Ok. Bueno, Piñeiro, pois xa imos falando, a ver que novidades temos de aquí a unha semana, oxalá sexan boas. Bueno, nada, vémonos. Como din os portugueses, ten que ser, sempre para frente, sempre para frente. Aí está. Muito boa noite. Boa noite, muito obrigado. Obrigado. Beijo grande, graciñas. Chao. Muito obrigado. Uau. Grande Pinheiro. Grande, tu ves. Eu só eu xente boa. Olha, eu era muito fã do Gaioso e agora o Pinheiro está ali. Também. Ves? São os dois pais para mim da televisão. O Gaioso e o Piñeiro son os históricos da TVG, a parte que xa non é que todo o mundo os coñeza, e que teñen dous grandes programas, bueno, Gaioso os venres, Piñeiro os sábados, senón que son enciclopedias andantes. É que saben tanto, teñen tanto mundo que poderíamos estender a entrevista moitísimo máis. E agora, pegando aqui, eles são enciclopédias andantes e tu és um dicionário andante. Bueno. Sim. Era o dicionário andante. Podiam fazer uma série, um seriado sobre ti, que era um dicionário com pernas. Disfrazada. Assim, com uma coisa assim quadrada. Era muito giro. Olha, no carnaval, e agora estou de Madonna, mas no carnaval verdadeiro... Basta disfarçar de digo-te eu. Não, de Esther. Vou-me disfarçar de dicionário a dizer galego-português. E é o meu disfarce de Esther. Vale, parece-me ben. Bueno, que che ia dicir? Ainda queda unha sorpresa máis, pero esta tamén é sorpresa para min, porque no tempo que nos queda, bueno, ainda nos quedan dúas. Ao final do directo vou desvelar outro finalista máis do concurso, así que non vos vaiades, porque vou dicir outro nome máis. Eu estou muito ansioso para saber. E agora vai entrar un último convidado que nin eu, nin tú sabemos quen é. Eu non sei quen é. A min dixéronme que vai vir unha persoa e que temos que... Agora temos un convidado sorpresa. De onde é? Desde onde nos fala? Podemos preguntarlle cualquera cousa, pero temos que adiviñar de onde é.
O sea, que Ok. non lle podes preguntar de onde é. Eso ten que adivinhar tú. Então, Claro. isso é batota. Bueno, pois que pase xa o señor convidado sorpresa. Eu vou já adivinhar. Ui, hola! Olá! Olá, boas noites. Hola! Boas noites. Que Estás te bom? chamas, Andy? Ui, a ver, vamos... Veña, primeiro tú, Rodrigo. Olá, Andy. Olá, Tu- de- chamo-me Andy, teño 25 anos, estudo filoloxía románica, as miñas materias principais son o italiano e o francés, pero tamén aprendín o galego simplemente porque a miña facultade o ofrecía, pensaba por que non. Sempre me resultou fácil aprender gramática, vocabulario, ademais foi unha oportunidade de ampliar os meus coñecementos xerais, porque antes non sabía nada sobre Galicia, os seus costumes e a súa historia. Oi, falas moi ben, Muito bem. Graças. Vives em Itália? Non. Ah, falhei. Agora és tu, Esther, com uma É, pergunta. Mas olha, fala melhor galego do que eu. Pois sí. Pois Muito sí, a melhor, verdad. muito Pois melhor. sí. Falas Eh, português? Desculpa, Esther. Vale. Un pouco. Ok. Pronto, é Esther. Agora vou-me calar. No, nada, iba che preguntar, Andy, se estiveches, ou cuántas veces estiveches en Galicia, e en Portugal tamén. Nunca estiven en Galicia, por suposto, gustaríame, pero aínda non. Buah, estarme dicindo que nunca estuveches en Galicia e falas así, estou flipando. Buah, pois tes que vir, Eu E em invítote. Portugal? Alguma vez estiveste em Portugal? Tampouco? Un pouco. Que fuerte. A ver, é que claro, non che podo preguntar de onde eres. Não, mas espera, ele fala francês, italiano e galego, para além de falar outras línguas que nós ainda não sabemos. Vives em França? Non. És tu. E en Brasil estuveches? Tampouco. Alguma vez estiveste na Europa? Sí. Onde? Se é que se pode dicir. Estiven en España, en Francia, en Alemania, en Polonia, Austria, case todos os países. Olha, já viajou mais que nós. Eu que sou daqui nunca estive nesses países todos. É verdade. Dice que o señor Cerro Vega, Andy, case mellor desvelalle xa não de onde digas. vives. Não digas. Nós vamos adivinhar. Esther, eu estou contigo. Bueno, a ver, Temos que un minuto adivinhar. máis, senón que non o Ok. diga. Vives na Ásia? Non. És tu, Esther. Também já não faltam assim tantos continentes. Eu iba che preguntar... que cuántos anos levas falando galego? Bueno, comecei a estudalo hai, creo, 4 anos. Há 4 anos. Pronto, é mais Desde- tempo do que desde eu. aí, Isso desde- é melhor, eu desde- percebo. desde- E con quen o falas? Porque se nunca viñeches aquí, que tes así ali xente que fala galego ou portugués? Coa miña profesora, o meu profesor. Aqui no chat, pronto, é batota, porque não fui eu que pensei nisto. És da Nova Zelândia. Non. Estados Unidos? Tampouco. Eres de Marte. És do continente africano. Non.
Eres Ai. México, dizem aqui no chat. Não. Ai. De... Hemisfério Norte ou Hemisfério Sul? Hemisfério Norte. Londres, preguntan aquí. No, Corea. Não, Não. Coreia não. De Arzúa non, porque nunca estuvo en Galicia. Esta América do Norte? no. Ui! Bueno, pois dinos xa de onde eres, Tes- porque eu xa non me queda, non sei. Bueno, nací e crecí en Alemanha, pero os meus pais veñen da China. Entón, Ok. e Em agora que mesmo... zona da Alemanha? Que zona da Alemanha? Sí, Mas em que parte da Alemanha? De onde é que cresceste? do sul. Como é que se chama a cidade? Mannheim. É Hum, unha cidade de case 300.000 habitantes. Buah. Uau. Pois estou flipando. Digoche unha cousa, Andy. Falas moito mellor que moita xente de aquí. Que a Esther, Non por che idea exemplo. que a min. Porque fijo que os castellanismos non os No. metes. Sí. Uau. Que non che dé vergonza falar, fálalo super ben. Pareceme flipante que comezaras a aprender, é dicir, que saíra de ti e dicir, pois vou aprender esta lingua. Gústache o galego? Sí, por suposto. E o português? Tamén. Coñecías os nosos programas? Sí, sigo o Digocho eu case desde Ole! o principio. Uau. Que guai! Pois tes que vir a Galicia, Andy. Sí, oxalá. Tes que vir e avisamos ao Rodrigo e vamos por aí de turismo os tres. Eu vou buscar o Andy, passo na Alemanha e depois vou ter contigo. E mais o Andy. E vamos ter Claro. com a Esther. Mas Claro. uau, incrível. Olha, e tu também falas chinês ou não? Sí, falo chinés cos meus pais. Quantas línguas falas no total? Eso, a ver. É unha pregunta complicada, é que non me gustaría contalas, non é que despois de facer un curso sabes perfectamente falar, é un Xa. proceso continuo. Bueno, pero Hai que cantas manter a linguas práctica. chegaches a aprender ou a estudar? Non che digo que Pois saibas. falo chinés, alemán, no colexio tiña inglés, obviamente, francés e italiano. Na universidade estudei catalán, galego, éuscaro tamén un pouquiño. Mima. Bueno, vas botar as tanxugueiras en Eurovisión. 8 línguas diferentes. Uau. Flipa, Como é que se diz? Um poliglota é quem fala 5. Quem fala 8 línguas, como é que se diz? É um autoglota? É un Quizais. multiglota. É um multilota? Uau. Dice o señor Certuvegas e xogamos o Wordle. É melhor, Vale, porque de veña. certeza com ele acertamos. Mete Con uma ele língua acertamos qualquer. seguro, sí. Olha, escolham a língua que nós acertamos. Uau, Andy. Incrível. En que Este é xogamos? em galego, é em En galego. galego. Diz em cima galego. Por veña, a ver. Olha, eu vou ser o primeiro, que sou o que sabe menos Espera, línguas aqui, pelos Andy sabe vistos. xogar. Sabes xogar, Andy? Sí, Vale. Boa. Eu vou ser o primeiro porque sei poucas e lembro-me da semana passada que era gente. Sí. Portanto, Que vamos ver se acertamos acertamos superpronto. alguma letra do gente. Pode ser que sejam parecidas as letras. Entón, poñamos xente. Sim, só para ver se acertamos Vale. alguma letra. Vale. Vamos ver. Oh. Nada! Zero. Vamos dicir algo con A. Cantar. Non entra. Asco. Non existe asco, é noxo.
Fugir. Fugir. A ver. Fugir. Vale. É dicir, o U está aí e logo hai un I e un R, pero non están no sitio que teñen que estar. Agora tem de ser o Andy. Ruído. Vale, ruído. Fijo que é, Queres ver que vai xa acertar à verás. primeira? Xa verás. Uau! Andy, vou-te contratar. Uau! Andy, muitos parabéns! Fogo. Flipando estou. Buah, de verdade, alucinante. Incrível! Alucinante. Nós estávamos aí como parvos, unindo letras, dice el ruido e nós... En fin. Uau! Vou-te deixar o posto do Digo eu. Eu também. Fica o Andy a fazer de nós os dois. Fogo! Parabéns, Andy. Muitos parabéns. Incrível. Moitos parabéns tamén por te dicir, polo ben que falas bueno, por saber tantas linguas, que sempre se lle pregunta a xente que fala tantas linguas, por exemplo, en que lingua soña, porque claro, tes tantas palabras mesturadas e tantas linguas, non te faz aí un cacao mental? Sí, ás veces, pero non penso que pense en palabras, creo que es máis en imaxes, non sei. Bueno. Bonito. Dicíache antes, bueno, porque sabes que neste programa estamos a tope cas tanxugueiras, eu non sei se eres fan de Eurovisión. Mas olha, o Andy foi tão bom. Vamos fazer o jogo em português também. Pode ser que ele acerte. Pois facemos, claro. Também sí. há em português. Sí. Olha. Pero isto sí que eu nada, Em português. Agora quer ver a Esther também. Poñemos a mesma palabra para ver se están esas letras. Poñemos ruído. Ruído, pode ser ruído. E agora era a mesma, imagina. Perdi o interesse. Não deve ser a mesma. Ou será? Não. Ok, acaba em O. Vale. E tem um I espalhado. Sítio. Sítio. Pode ser sítio. Non pode ser. Dixino mal. Non, sí que pode ser. Não, está certo, sítio, sim. Olha, está certo o I. Não. Andy, o que é que tu achas que pode ser? Ilumínanos. Vídeo non, porque non temos o D. Sim, não tem o D. Pode ser lindo. Estão a perguntar lindo. Lindo. O Salvador diz que pode ser lindo. Lindo. Pero non leva acento. En portugués lindo leva acento, Rodrigo? Não, mas acho que isto é com ou sem acento, a letra. Pero aí ten acento. Sim, mas acho que pode ser sem... não, tem de ser com acento. Pois. Vídeo, diz o Tiaguinho. Ai, Tiaguinho! O Tiaguinho de certeza que já jogou isto. Fijo que é isso. Bom vídeo. Deve ser vídeo. Vamos lá ver se o Tiaguinho... Pois, também não podia ser lindo por causa do D. Não pode ser por causa do... Mas podemos tentar vídeo, só para... Como se escribe... Escreve-se assim, não? Sim. Em português. Não pode ser. O quê? Então... Iba a decir Fidel, pero no. Fidel não. Filmo. Não, mas filme não é... Não.
Não. Pi. Pi? Pi. Pillo. Pillo. Não, isso não é. Cinto. Lítio. Lítio. Lítio pode ser. Cinto. É cinto. Cinto não leva acento. Mas pois o lítio não pode ser por causa do Iba a T. decir vidrio, pero no, tampouco, porque non hai de... Vidro não. Também não pode ser. Ui, esta está difícil. Espera aí, olha que a minha mãe, se estiver a ver, deve saber. Pede aí à minha mãe. Oh mãe, diz aí a resposta, porque ela de certeza A ver, que pero sabe. temos que acertar a nós. Em É português que está en difícil. portugués está difícil. A ver, vou probar con tus letras. Con Tíbio. no. Siglo. Na, Não. pi, Vinho não. Não pode ser. Espera aí, porque as pessoas estão a fazer Vi. confusão. O I tem de ser um I com acento. Não pode ser um I sem acento. Portanto, não pode Fi. ser, pelo que eu percebi. fi, Fi. i, Fogo. É que... Zinco. Não, zinco Não. não leva, acho que não leva acento. Zinco. Mi. Minto. Minto, pero isso não é. Minto Isso, não leva acento. Cinco também não. O acento não se mantém. O acento não se mantém. Pois então cinto. Sinto ou sim. Sinto. Não, sinto. Não pode ser por causa do T. O T. E por causa do S. Ai. Não. Sinto não. Fi. Minho. Não. Minho. Não? Porque se escreve com NH, claro. Minho. Minho. Podemos tentar Minho, como disse aqui o Pedro. Minho. Não! Não é assim! Minho. Essa palavra Não não é é válida. Minho. Porque minho é palavra... O sea, é um nome próprio. Então podemos tentar filho. Filho. O Radrão diz filho. Filho. Pode Vai ser ser filho, já verás. Não. Não. Ai. Oh! 5. Pon 5, pero... Ui! Só temos mais uma oportunidade. A ver. Piano, dizem para pormos. Piano. Sí, porque non saiu nin A nin N. Pon piano. Pois é, para a próxima Veña. temos que usar mais vogais, que é para queimá-las. Será piano? Viva, Olha, temos que agradecer difícil. à Vila da Cruz e ao Gustode Paparoca que nos ajudaram no piano. Foi muito mais difícil. Foi moi difícil. Muito difícil. Moito. Muito mesmo. Mima, bueno, pero jogamos ao Fogo. límite, Para as semanas volvemos xogar. Olha, e o Andy em galego acertou logo. Sí. A tope, o noso salvador. Foi mesmo. Bueno, Andy, pois un prazer, moitísimas grazas por acompañarnos este cachiño, a ver se volves outro día. Obrigado. Parabéns por ese galego, ánimo, sigue practicando a tope, a ver se volvemos coincidir, vale? Moitísimas grazas. Vale, grazas por terme Veña. Obrigado, programa. Andy. Obrigado. Un saúdo, chao. Muito Bueno, fixe. pois nada, Olha, pasamos eu preparei-te meia uma hora co surpresa. xogo. Eu Que preparei-te uma surpresa? surpresa. Tu lembras-te na semana passada que eu disse que te ia cantar uma canção? Pero aínda me queda unha cousa a min, eu non sei se che dá tempo a cantar. Então, o que é que ainda tens aí? Bueno, pois veña, canta. Não, que música é que eu te ia cantar? Lembras-te? A de Manu Chao. A do Manu Chao. O Me gusta, niña, me gustas tu. Me A gusta, ver. bala, me gustas tu. Mas Em eu, galego. como sou um aluno exemplar, pedi
porque eu não consegui fazer sozinho, pedi ao senhor CRTVG para me traduzir a música. A ver, então, como E é? então, peraí, vamos pôr aqui a música. Ah, vale. Olha. Isto seria Me gustam os aviones, me gustas tu. Mas em Pero eu quero galego, que me fagas en galego, eso. Veña. em galego, vou fazer assim. Gustam os aviões, gustam-me tu. Gustam viajar, gustas-me tu. Gustam-me amanhã, gustas-me tu. Gustam-me o vento, gustas-me tu. Gustam-me sonhar, gustas-me tu. Gustas-me o mar, gustas-me tu. Que vou fazer? Je ne sais pas. Que vou fazer? Je ne sais plus. Que vou fazer? Je suis perdu. Que horas são? O meu coração. Oh, não. Que horas são? O meu coração. Ai. E só não faço o resto porque já é tarde. Porque eu tinha sim, preparado 4 músicas em galego para te Ai, cantar. não- Gostaste? Tens que ter cuidado, gostei moitísimo. Tens que ter Oh. cuidado, a ver se ainda te van a meter na preselección do Benidorm Fest. Não. Não, nesta não vou porque eu quero que as Tanchugueiras ganhem. Porque se eu for ganho eu. Se non, claro, gañabas tú e non queres quitar o protagonismo. Exatamente. Mas olha, foi Ai. muito giro. Obrigado Sí. pelos convidados que trouxeste hoje. Muito interessantes. Vou ca última sorpresa, xa despedimos. Tens outra? Vais cantar Claro. também? Non. A Esther vai cantar em Non. português. Non. Eso é outro día. Espera, que xa... no, pensei que xa estaba aparecendo. Vale. Como xa che contei a semana pasada, estamos estas semanas desvelando os nosos finalistas do concurso do Digo Eu. Eses son os que temos ata agora. O de Rianxo, por certo, dinlle unha sorpresa aos rapaces a través dunha videochamada. Foi moi bonito todo. Eu vi. Sí. E hoxe vou dicir outro finalista, que é... Vou buscar. Aí que está. O seguinte é... O Cei Francisco Vales Vilamarín de Betanzos. Ale! Parabéns! Se algún alumno ou alumna nos está vendo, pois eso, moitísimos parabéns, que saibades que sodes uns privilexiados, porque como xa dixen, eran 200 propostas as que nos chegaron e só puidemos escoller 10. Así que moitísimos parabéns por esa idea que nos mandastes. En nada, poñerémonos en contacto con todos os coles de novo para empezar a programar un calendario para ir a gravar cos coles, porque vou ir aos coles, Rodrigo. Uau! E eu vou também. Tu disseste que me levavas. Tu, se queres, ven. Eu vou a todo lado. Vale. Muito Bueno, giro. pois, Olha, despediremos. e sentiste, espera aí, antes de despedir, sentiste que eu cantei em galego, mas em galego de verim? Porque foi gusta-me tu e não ti? É verdade. Eu xa estaba Ah. cas presas de pasar ao seguinte e non che din os parabéns porque efectivamente cantaches no meu galego, quixeches tocarme a fibra. Pois E dixeche tú en vez de ti, que é como dicimos en Verín. Moi ben. Moito obrigado, Rodrigo. De nada, foi um gosto. Olha, muito giro. Pois nada, que xa nos deron as 12, porque que hoxe tuvemos moitísimas cousas. Pasouse É. enseguida. Tu ves? Passou num instantinho. Cada directo é mellor. Bueno, nada, antes de nada, saúdos a Gate 2, que sempre se emite isto logo os sábados pola mañá. Saúdos a toda a xente do chat que está aí mércores tras mércores. Nada, despedímonos aquí. Pa semana, Rodrigo, como é a semifinal, de aquí a unha semana xusto, é a semifinal na que van participar as Pois é. tanxugueiras. Así que tú e eu imos comentar en directo o que estea sucedendo no Benidorm Fest. Ímolo comentar, bueno, tú desde Portugal e eu desde aquí. Pero, Mas como eu, xa para dixen... estar mais próximo, até vou para a Serra da Estrela, que é para estar mais próximo da Galiza do que aqui. Moi ben, moi Que é ben. para estar aí, olha, para estar a ouvir tudo em direto. Moi ben. Vais ver. Pois esa semifinal verémola así, pero, como xa dixen, non vai en broma, é en serio, se as tanxugueiras pasan a final,
a Esther vai a Benidorm. Queda dito. Así que, oxalá pasen, que as quero ver. Bueno, pois nada, iso, ata aquí. Moitas grazas ao chat por estar sempre aí, grazas a ti, Rodrigo, que xa nunca che dou as grazas porque xa sempre estás, entón Non vale a pena, non vale a pena agradecer, mas xa. Nada, vémonos a próxima semana. Vale. Sim, senhora. Até quarta-feira. Até mércoles. E obrigado a todas as pessoas do chat e todas as pessoas que nos veem depois na TVG2. Obrigado. Foi incrível. Muito obrigado, Esther. Isso mesmo. Muito obrigado. Pois veña, a descansar todos. Boas noites. Tchau. Beijinho.